Ola, boas tardes a todos e a todas. Comezamos co pleno do 29 de outubro. O primer punto do día é a aprobación da sesión das actas do día 30 de xullo, a ordinaria e a extraordinaria. Quere alguén facer algún tipo de aportación ou mención? Sí, Ángela. Bueno, en primeiro lugar, quería disculpar a ausencia da concelleira da Avante, de Laura Verde, que por motivos laborais non pode asistir hoxe ao pleno. E quería falar da acta do 30 de xullo, da acta do pleno extraordinario, porque, bueno, quería facer unha pregunta ao señor secretario no sentido de se ten máis prevalencia ou mellor unha acta escrita ou a videoacta do pleno, porque en nada se parece o documento escrito do que é a videoacta. O noso grupo nese pleno extraordinario traslada de que se vai a levantar do pleno, que non vai a participar dese pleno, e na acta non se recolle eso, se recolle a abstención, do grupo como se tivese participado da votación e ni siquiera estaba no salón de plenos no momento que se someteu a votación o asunto, co cal é un pouco facer unha pequena aclaración de saber cal é o documento que prevalece, se a videoacta ou a acta escrita, coñecer cal das dúas ten máis prevalencia legal e saber se o mellor se poder correxir esa acta escrita e que recolla fielmente o que sucedeu no pleno extraordinario. Respecto ao que comenta Ángela, sinalar que, lóxicamente, a videoacta e a acta escrita deben ser conter o mesmo contido, vale? Neste caso, a retirada dos membros de Avante contase desde o punto de vista técnico como unha abstención. Isto é así, non hai outra fórmula. Mais a lo diso, se queredes na acta, pode ser que se retiran os membros de Avante e despois aparece a votación como tal, como está agora, vamos, con abstención. Que ese é o verdadeiro sentido da votación, vamos. Sí, pola nosa parte creo que debería de recollerse de esa maneira, porque nós non participamos na votación, co cal a noso voto non é unha abstención, nós non participamos da votación. Entendo que legalmente se recolla de esa maneira, pero sí que nos gustaría que a acta escrita recollese que non estábamos presentes no momento da votación, nada máis. Ben, pois, como dixo o secretario, se terá en conta a mención que fai Avante, entón vamos a proceder. Alguén máis? Algún comentario? Non? Procedemos á votación, non? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada a acta do día 30, tanto ordinaria como extraordinaria, e agora procederemos á votación da acta do día 24. Se alguén quere facer algún tipo de comentario. Nada? Procedemos á votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada tamén por unanimidade. Damos paso ao punto 2 do día, que é o expediente 4.280 sobre a proposta do Concelleiro de Facenda sobre a aprobación da conta xeral do ano 2020. Doulle a palabra ao Concelleiro de Facenda, Mariano Abalo. Bueno, tal e como se explica na proposta, isto xa foi iniciado coa celebración da Comisión Especial de Contas, que se celebrou o 15 de agosto do presente ano, emitiu o correspondente informe preceptivo, que permitiu que, efectivamente, a conta xeral relativa ao ano 2020 podese ser publicada no boletín oficial da provincia, en concreto o 1 de setembro de 2021, e, a partir de aí, cumprido o plazo de exposición e presentado unha moción polo Grupo Municipal de Avante, esta foi informada, como tamén é perceptivo polos servizos de intervención, e entendendo que non había lugar como para considerar unha alegación a conta xeral, senón como unha recomendación, que tamén esa vertente a contemplaba este Grupo Municipal no seu escrito, recomendacións que, polo demais, estaban tamén incorporadas polo señor interventor municipal, e polo que agora procede pois a rexeitar como alegación, que non como recomendación, que eso, por lóxicas, teríamos que ser coherentes co que
apunto o documento do interventor, evidentemente eso terá que ser recollido, e, en segundo lugar, xa aprobar con carácter definitivo o que é a conta xeral de 2020. De momento, nada máis. Aperturamos logo o turno de palabra, comeza Avante. Ben, en relación a este asunto, eu xa cometei en comisión informativa tamén os motivos que levaron a Avante a presentar esas observacións á conta xeral de 2020, sobre todo o informe que fai o señor interventor do control interno da xestión económica do Concello. Presentamos ese documento de observacións porque nos parecía importante facer fincapé na maneira na que se está a xestionar económicamente o Concello e, sobre todo, en base ao documento de intervención. O interventor é moi claro que non se están a facer ben as cousas, son moitos os reparos de intervención que se fan mes a mes, estáse gobernando a base de decretos de alcaldía. As contratacións, nalgún caso, brillan pola súa ausencia en moitos dos expedientes e, bueno, a nos parecía que todos eses asuntos deberíamos de recollelos nun documento e presentalos como alegacións. Nas nosas propostas falábamos nese documento de alegacións que é moi importante que a alcaldía intente axilizar trámites para mellorar a xestión económica de Concello, sobre todo no relativo á aprobación da RPT do Concello de Cangas, que pode axudar a mellorar moito económicamente no Concello, sobre todo pola xestión que se fai das nóminas e das plazas do Concello, elaborar unha planificación moito máis realista das contratacións e da forma da xestión dos contratos maiores e contratos menores do Concello de Cangas, a creación dunha unidade de xestión que vele polo control das subvencións, que neste momento, incluso en algún caso, son subvencións que non se fan por concorrencia competitiva e deberían como debería de ser. E, en xeral, pois, facer cumplir a normativa, en xeral, de xestión económica do Concello, porque por parte de moitas concellerías e por parte incluso da alcaldía, dentro do Departamento de Intervención se botan en falta os trámites básicos do procedimento administrativo para xestionar unha concellería. Non vou a profundizar moito máis nas alegacións que nos presentamos. Eu entendo que o interventor na súa proposta pois desestime ese documento porque non aporta nada novo á conta xeral, non aporta nada novo ás nosas alegacións, pero sí que é importante que o Tribunal de Contas teña en conta tamén que os grupos facemos tamén fincapé nas mesmas palabras que fai o propio Departamento de Intervención, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, boa tarde. Antes de nada tamén, disculpar a ausencia da compañeira Iria Villar. Sabedes que vai ao final de pleno unha dación de conta da súa renuncia por motivos laborais e por eses mesmos motivos laborais pois non podía estar presente neste último, que sería o seu último pleno. Por suposto, agradecerlle de parte do BNG ao seu labor, ao seu traballo durante estes 2 anos, que será unha perda moi grande para nós. Evidentemente, felicitala e que teña moita sorte laboral na súa vida. Iso é o principio de todo. Ben, no tema da conta xeral, xa comentamos nela cando foi o seu día, falamos dela, todos os grupos, ademais incidimos nas mesmas cuestións, das cuestións que son as observacións, incluso que presentou Avante a este documento. Efectivamente, son observacións, non son alegacións, de aí que o interventor municipal rexeite como tales estas observacións presentadas por Avante, porque non aportan ao documento contable nada significativo, pero sí fan fincapé no que, como decía a compañeira de Avante, en no que todos levamos moito tempo comentando, dicindo e intentando mellorar. É dicir, o Concello hai unha mala praxe na xestión económica, eso está garantido e claro e evidente. No ano 2020, no que gobernaba tanto o Partido Socialista como ACE conxuntamente neste goberno, por tanto son partícipes 2 grupos políticos, non un só, deste documento de contas xerais, existe un gran número de reparos de facturas por parte de intervención por omisión de requisitos, é dicir, as distintas áreas non estaban traballando e planificando correctamente os seus departamentos, a súa xestión económica nos seus departamentos con
contratos menores que excedían incluso as cuantías do que é un contrato menor, con planificacións de obras sin estar correctamente os trámites realizados, sin presentar as documentacións pertinentes, as propostas de gasto pertinentes. É dicir, non se estaba levando adiante e non sei agora na conta 2021 que virá para o vindeiro ano. Pero, desde logo, no 2020 sí que hai unha evidente mala praxis na xestión económica deste Concello. E sí que tamén o único que se fai é limitarse a levantar eses reparos de forma continuada, sin cuestionarse nin buscar unha solución aos múltiples problemas. Hai que chamar a atención a que esas áreas planifiquen correctamente en función dos seus orzamentos, hai que reducir un exceso de gastos que non terían que estar aí. É evidente, xo comentou tamén a compañeira Davante, que é necesario canto antes unha nova RPT, porque o tema de persoal é moi serio, moi grave, é un dos graves problemas deste Concello, esas horas extras a maiores, esa falta de personal en algunhas áreas, este descontrol que hai, por lo tanto, cada vez é maior a necesidade de ter esa RPT. As prórrogas tácitas de certos contratos, iso non podemos tampouco permitilo. Entón, todo isto nos leva, e así o especificaba tamén o interventor no seu informe, todo isto nos leva a que hai que correxir, hai que traballar para correxir todas estas eivas. Non se pode continuar nesta improvisación continua que se estaba facendo polo anterior, estamos falando das contas 2020, polos que estaban no ano 2020, e, advertir que, inda que as observacións Davante non son alegacións, polo tanto, hai que desestimalas, si que non poden seguir o Concello de Cangas nestas mans. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, o PSOE tamén quere dicir o mismo, pero vamos a incidir sempre no mismo. Sempre sucede, goberne quen goberne, sempre sucede o mismo. Levantamientos de reparos, contratos prorrogados, lo outro e lo del máis allá. Falar de subsanar os problemas, home, todo o mundo intentará poñer o máximo posible para que se subsane, pero esta vista é comprobado que debe ser unha cousa moi difícil cando un ano tras outro caemos no mismo erro. Nada máis por ahora. Turno de palabra para o PP. Boas noites a todas e a todos. En primeiro lugar, disculpar a ausencia do compañeiro Rafael Jiménez, que por motivos personais non pode asistir ao pleno. En segundo lugar, falar un pouco da conta xeral que ven hoxe a aprobación. Dicir que a mediados do mes de agosto se celebrou no Concello de Cangas a Comisión Especial de Contas, onde se determinou e, unha vez máis, se repetiu a presentación da conta xeral fora do plazo que se establece, que tiña que ser antes do 1 de xuño. Agora se trae a pleno a súa aprobación, cando se tiña que haber traído a pleno xa antes do 30 de setembro. Debería estar xa rendidas contas no Tribunal de Contas antes do 15 de outubro e atopámonos nas fechas que nos atopamos. Esta costume de pasar dos plazos e das datas xa é continua ano tras ano, pero pode traer consecuencias negativas como sucederon en outros concellos. Entrando no fondo da conta xeral, nos atopamos co seguinte, aínda que falaban os outros grupos municipais de observacións, é necesario citalo. O informe destes últimos anos sobre a conta xeral era negativo, pero que este ano é demoledor. E por iso a todos os grupos nos preocupa moito esta situación. Temos un descenso dos nosos ingresos totais dun 1,5 respecto ao ano 2019, sendo a cantía do descenso de 244.000 euros aproximadamente, cando as perspectivas decían que iban a baixar moito máis os ingresos. En canto gasto, que descendeu un 9% respecto a 2019, falamos dunha cantidade aproximada de 1,5 millón de euros. Non entendemos que nun ano que o Concello tiña que ter unha forte implicación no gasto social e axuda debido á pandemia, o Goberno de Cangas reduzo o gasto en 1,5 millóns de euros. Aínda coa drástica reducción no gasto do importe sinalado, nos atopamos con dúas magnitudes da economía do Concello en sino negativo, que o remanente de tesorería e o resultado orzamentario. O resultado orzamentario é negativo en 125.000 euros e o remanente en 300.000. A verdade que non é comprensible que existan estes datos negativos reducindo o gasto da forma que se reduciu, nun 9%. Pero o que nos parece máis grave é o que se contempla no informe de intervención
son os 231 reparos suspensivos. Os reparos na contratación foron 105 e afectaron un total de 4,8 millóns de euros. Tendo en conta que o gasto corrente engloba servicios e suministros, o gasto corrente reparado foi de 3,7 millóns sobre o total do gasto corrente. É dicir, que o 77% do gasto corrente do Concello se realizou de forma irregular e sendo advertido de forma continua e ano tras ano por parte da intervención municipal. Falamos que na contratación de obras con 12 reparos foi 1 millón de euros, pero que en servicios estamos a falar de que foron reparados 3,1 millóns de euros con 62 reparos, e en suministros 31 reparos de 500.000 euros. Sinalar o texto da intervención municipal, que me parece moi importante, que fala, por último, especial mención precisa el caso de la contratación menor. En este caso se producen ausencia total de procedimientos. Llegan facturas al Concello que documentan gastos que no han sido objeto ni siquiera de propuesta ni retención de crédito. Desconocimiento de los límites de la contratación menor, tanto en tiempo como en cuantía. Se encadenan prestaciones a lo largo de sucesivos ejercicios o incluso del mismo ejercicio, con los mismos o muy similares objetos contractuales, que sobrepasan conjuntamente los límites de la contratación menor. Omisión de trámites preceptivos del procedimiento, caso de realización de obras, en especial de mantenimiento, sin el preceptivo proyecto o sin informe respecto de su innecesariedad. Outra área de gasto que sinala a intervención moi preocupante con problemas de planificación son as subvencións concedidas, sobre todo as de concesión directa. Sen existir unha base de adxudicación das mesmas, no informe consta literalmente o seguinte texto. O Concello solamente tramita subvenciones en régimen de concesión directa, bien sea por recogidas nominativamente en el presupuesto, bien por tratarse de subvenciones concedidas directamente en base a la concurrencia de circunstancias de carácter o principalmente cultural y deportivo. Las principales deficiencias en materia de subvenciones residen en el cumplimiento de las obligaciones de justificación de las mismas, que en la práctica totalidad de los casos presenta deficiencias que advierten pero no son objeto de corrección, así como son objeto de exigencia y reintegro. Falamos que todas as subvencións concedidas polo Concello de Cangas, o 94% foron concedidos como concesións directas, sin ningún tipo de procedimento nin control. Ante estes datos, temos que expor a nosa denuncia por non ter buscado solución ás deficiencias que non son deste ano, que se levan repetido xa dende fai varios anos. Dende o Goberno de Cangas, en concreto, desde a Concellería de Facenda, non se preocupan por solventar os problemas. Os feitos están presentes. Os problemas de contratación que ven denunciando a intervención e seguen adxudicando a dedos pequenas obras e servicios que deberían ser tramitados por un procedimento de negociado ou concurso, que decir da fórmula elixida para conceder subvencións. E para rematar, sinalar que existen 59 reparos no gasto de personal sin ter en conta os reparos das nóminas xerais. Reparos por horas extraordinarias e por gratificacións, demostrando unha falta de planificación neste área que o solucionan con horas extras e gratificacións extraordinarias. Estes números demostran que o Goberno de Cangas non ten ningún interese por mellorar a forma de traballar e corrixir as deficiencias que veñen denunciando os servicios técnicos en materia económica. O que lles interesa é estar aí sentados e sair na foto. Nada máis por agora. Turno de palabra, concelleiro de AZ. Sí, bueno, poume parar fundamentalmente na intervención do PP, que evidentemente na súa liña de sempre de presentar as contas e todas as actuacións económicas e financieras do Concello como algo desastroso, pero en realidad teño que coincidir co que decía o PSOE antes, se ti colles as cinco últimas corporacións, para non falar de cores políticos, sino de feitos constatados, todo isto que se está significando ahora, por exemplo, eu quero recordar, cando se fala do recoñecemento extrajudicial de crédito, sempre se viu facendo por cantidades moi superiores en concellos moi cercanos e de menor entidade, con cantidades moi superiores, por poñer un exemplo. Ese tipo de datos tamén se contrastados. Para nada se entran a valorar temas fundamentales como ter que entender que o ano 2020 o Concello tuvo que afrontar prácticamente en solitario, sin axudas reales da Administración, a afrontar a problemática da COVID, que aínda hoxe xenera gastos extraordinarios a maiores. Todo ese tipo de factores non se consideran, eso é evidente. E, efectivamente, hai uns problemas serios que, efectivamente, teñen moito que ver con unha política que hai perfectamente planificada para que os concellos estén totalmente secuestrados e encorsetados
polos poderes centrales e autonómicos. En este momento non hai unha liña de planificación da financiación local que permita afrontar dunha maneira rigurosa toda esta problemática, tanto de poder contar con personal suficiente como para que non se den situacións de bloqueo gravísimas. Hai un esforzo extraordinario en este momento de fiscalización e control do gasto, que desde logo garantizo que vai ir a maiores. Que ocorre? Que temos unha persona, por exemplo, en contratación que non só está traballando aí, sino tamén dunha forma herdada, tamén está no CIN, por poñer un exemplo. Pero que, por desgracia, situacións que se repiten é que, efectivamente, sí que temos no punto de mira a corregir. Hai en este momento órganos de fiscalización moi superiores a outras etapas, como pode ser a central de compras. É claro que se están facendo, si evidentemente hai casos que aquí se denuncian, nos vamos a acompañar esa denuncia, nos parece moi ben. Pero todo o que non se faga con negociados, con concurso ou a través da central de compras, que a veces hasta crea problemas moi serios. Por qué? Porque, evidentemente, claro que plantea problemas non poder facer determinado tipo de contratacións con carácter urxente ou en función da solvencia e da capacidade real e non simplemente a veces condicionada polo prezo. Pasa que, claro, aí entraríamos nun debate de moito máis calado. Por lo tanto, eu creo que a conta xeral, como xa foi debatida na Comisión Especial, ten claramente todo, como documento puramente contable a nivel administrativo. O señor interventor realizou ese documento en conformidade cos datos sobrantes. Eso, en este momento, xa digo, obligadamente ten que ir a pleno pola alegación presentada e hai que resolvelo, porque, senón, se queren ustedes que se cumplan os plazos, asilicemos o procedimento. E remato dicindo unha cousa. O Tribunal de Contas non é un órgano neutral, como mellor alguén pensa. Toda esta batalla que agora se está dando a nivel de administración central, na renovación de determinados órganos, como pode ser o propio Constitucional, donde os partidos meten hasta xente corrupta nese tipo de órganos. Por lo tanto, que non se vayamos ao problema de fondo, que é a Lei de Financiación das facendas locais, que é onde está a verdadeira pedra angular de toda esta situación económica, que aínda así se irá demostrando no tempo, con perspectiva, que a situación económica de Cangas non é tan calamitosa, ni muitísimo menos, como se pretende presentar. E que, en todo caso, chegado o momento, entraremos a debatilo, os furados económicos que o Partido Popular meteu dunha forma gravísima e absolutamente irresponsable este Concello. Pero sobre ese tema xa falaremos no momento oportuno, nada máis. Turno de palabra para Avante. Pouco máis que decir, creo que se expuso claramente cales foron os motivos para presentar as alegacións dentro da conta xeral. Incluso o compañeiro Pío Millán creo que profundizou en todos e cada un deses puntos. Que se facían as cousas mal xa antes noutras corporacións, incluso, pois probablemente nalgún momento se fixeron as cousas non del todo ben e hubo que levantar algún reparo, pero de verdade que sí que este informe é un informe moi demoledor. E incluso como propio documento di, e é o interventor que no di, dende as propias concellerías, moitos dos expedientes ni siquiera constan retención de crédito, proposta de gasto, son documentos que un área ten que levar ao dedillo. Iso é procedimento legal, non é máis dentro do Concello. Penso que prácticamente hasta para comprar un bolígrafo probablemente haya que facer un contrato menor a día de hoxe. Quero dicir que son cousas que sí que me parecen moi graves, que antes ou en anteriores corporacións o mellor o tema estaba moito máis controlado e é o propio interventor o que di que aparecen facturas dentro do Departamento de Intervención que non se saben a donde dirixir, a que expediente pertenecen ou de que tema son. A ver, non é algo que saquemos os grupos da manga, nin é algo, non, é algo que figura nun documento de intervención, é algo que está a pasar e é algo ao que hai que meterlle man porque é ben fácil de poder xestionar mellor. Quero dicir que hai cousas que son moi mellorables. Nada máis, o noso voto vai a ser en contra porque propiamente o interventor desestima as nosas alegacións e ese é o motivo, nada máis. Turno para o BNG. Sí, bueno, non imos incidir no mesmo, sí que o que está claro é que todos os procedementos que viñan mal xa de antes, os anteriores corporacións, reparos que había de nóminas, todo isto nos indica, e leva indicándonos desde hai moitos anos, que había que mudar moitísimas cousas. O levantamento do reparo das nóminas de todos os meses, o levantamento de horas extras, deses reparos de horas extras e demais, indican que temos un grave problema en persoal, por exemplo.
Aí hai que meter man a RPT famosa que está parada dende hai anos. Na anterior corporación iniciáronse os trámites, o anterior alcalde intentou negociar co persoal, e non sabemos nada máis. Esa RPT está parada, esa RPT está nun queixón, non sabemos por qué non se continúa con ela. Eso solucionaría parte deses reparos que levan anos arrastrados, anos de moitas corporacións anteriores. Pero, efectivamente, comentaba eu, Ángela, é que hai reparos a maiores de cousas que non deberían ser. Hai aquí, ademais estaba repasando agora os listados das contas que presenta o interventor da Conta Xeral, e hai unha cantidad de reparos en facturación sen procedemento. É dicir, hai facturas que se chegan a este Concello sen ningún tipo de procedemento. Hai moitísimas. Estou falando dunha relación, a primeira folla, e todo o que canto está marcado é sen procedemento. Que quero decir? Que nin se facía unha proposta de gasto. E chegaba a intervención esa factura e non sabía nin de que departamento era. Eso é xestión económica dun departamento, dun área. A xestión é planificación. Esa planificación ten que ir acompañada do seu procedimento ordinario, que é presentar unha proposta de gasto, esa aprobación desa proposta por parte de intervención, retención de crédito, se existe crédito, e continuar adiante. Se non existe crédito, evidentemente, o interventor non deixaría continuar. E iso é o que non se estaba facendo no ano, polo menos no ano 2020. Que hubo reparo sempre, sí, pero de tal calado, con propostas sen preparar e sen fiscalizar e sen planificar, nunca hubo tantas. De horas extras, sempre as hubo, problema de persoal. De nóminas, sempre as hubo, problema de persoal. De outro tipo de contratacións e de obras que non revisa o interventor, tamén sempre as hubo. É cuestión de ir arransando todo ese tema, como a central de gastos e outras a maiores. Pero aquí hai moitísimos reparos que son de non planificación, de unha mala xestión económica. De todos modos, nos vamos manter o voto, non son gastos nosos. Vostedes tenen que solucionar este tema canto antes, saben que teñen que facelo. Falaron na anterior conta 2019 que iban a intentar arransalo, a central de compras creo que xa está en marcha, pero é que teñen que continuar e non poden continuar con esta presión sobre a propia intervención e sobre a propia contabilidade do Concello con facturas que non se sabe ni para que son nin de onde veñen. Esas están gastadas, nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, pois o noso voto vai a ser a favor. Solamente quero dicir unha cousa. Claro que hai moitas facturas que non se saben onde veñen ni onde van, pero que tamén hai que darse de cuenta que foi un ano do COVID, hai facturas que non, cousas que non se podían facer retención de crédito, como desinfeccións, unha cousa e a outra. Aquí, nada máis que se mira unha historia, pero miramos o calado do COVID, todo o que había que facer día tras día que non se podía programar. Non creo que os facía falta unha cousa, había que facer unha retención de crédito aí para que dure 3 días en intervención ou en onde sea para cerrar ou para comprar unha cousa. Hombre, eu digo que hai que evitar o dos reparos, pero é que hai historias que tampouco, aunque non se repararan, non pasaba nada. Con isto nada máis. Turno de palabra para o PP. Bueno, empezando por o final, preocupa máis palabras do señor González. Esta última frase de, aínda que non se reparara, non pasaba nada, creo que está inferindo xa na fiscalización da administración dunha maneira sangrante. É dicir, hai algo sagrado en calquera administración pública que o procedimento administrativo é a fiscalización do gasto. Se para vostede eso non é importante, pois, señor mío, pois agarrémonos, porque entonces se algo funciona aquí e se algo garantiza os dereitos das veciñas e dos veciños é que existe o procedimento administrativo e que existe unha fiscalización do gasto, porque nós temos que ser controlados co que facemos, porque temos que dar resposta a toda a veciñanza. Se vostede cree que pode facer gastos sin dar contas do que fai, pois, Dios mío, é preocupante, esa forma de pensar, é preocupante para estar nunha administración. Respostando ao señor Abalo, decirlle que, en primeiro lugar, dice que había reparos de atrás, pero como ben dixeron outros grupos políticos, non pode comparar nin o número
ni a envergadura, ni o tipo de reparos que había antes, que non pasaban de 50 ou 60 a que levan 4 anos por encima dos 300 reparos. Segundo lugar, polo que citou vostede, parece que o COVID só sucedeu en Cangas, que creoulle un problema grave a Cangas. Pero tanto gastaron que gastaron 1,5 millón de euros menos que o ano anterior. Ese é o grave problema. Os problemas de contratación e subvencións intentou alegar vostede que eran problemas de outras administracións, que lle causaba o Concello de Cangas outras administracións coa súa política. Pois, señor, que vostede decida elixir unha empresa en concreto a dedo e non faga o procedimento adecuado ou que se meta unha factura sin o control establecido, non creo que sea culpa de outra administración. Fala vostede da falta de neutralidade do Tribunal de Contas. Pois vostede ten que estar agradecido porque nos consideramos que non existe neutralidade, porque o Concello de Cangas xa tiña que levar un tirón do Elles o ano anterior ou anterior, polo número de reparos que tiña encima. Pero debe ter algún vostede, como vostede ben di, debe ter algún amigo no Tribunal de Contas que os protexe ben o Concello de Cangas. Dice que ten que vir a pleno porque se presentou alegacións por parte dun grupo. Non, ten que vir a pleno porque así establecido pola Lei de Bases de Réximen Local, que tense que aprobar definitivamente en pleno antes de que se rindan as contas no Tribunal de Contas. Vostede iniciou a súa exposición de motivos con unha frase: coherencia co que apunta o interventor. Solo lle pedimos iso, coherencia co que apunta o interventor, e o interventor foi demoledor. Póñanse a traballar, non busquen a culpa e non fagan oposición da oposición, que nós estamos aquí para fiscalizar a súa labor, pero que teñen que traballar, que teñen que xestionar e que teñen que adaptarse ás reglas que establece o procedimento administrativo da fiscalización son vostedes. Nos, ante estes números, non nos queda máis remedio que votar en contra. Turno de palabra ao concelleiro de Facenda para rematar. Co voto en contra manifesta que o Partido Popular o único que persigue é desvirtuar a realidade e perxudicar a imaxe do Concello de Cangas, porque se isto é un documento puramente contable, é como dicir que este documento fixo mal o señor interventor. Pero, evidentemente, eu entendo o papel do Partido Popular. O partido máis corrupto da Europa Occidental, que é unha tropelía de funcionamento nos concellos, nas diputacións e no goberno central, ou na propia Xunta, que nos veña ahora dando leccións respecto da xestión. Claro que, evidentemente, tamén nos estamos en contra de que se presenten facturas sin o procedimento legalmente establecido, faltaría máis. Pero, en ese caso, usted se lanza a difamación e facendo unha acusación como se iso fora un sistema que efectivamente está auspiciando desde esta Consellería, cousa absolutamente falso, porque hai constancia que, precisamente en consonancia co señor interventor, xa no goberno anterior e no actual, sempre se den indicacións claras de cal debe ser o procedimento a seguir. Aí sempre vamos a coincidir con calquer outro grupo. Pero eu creo que, efectivamente, nin a envergadura que ten este Concello neste momento, nin a situación pola que se atravesa ten nada que ver con etapas anteriores, e que, efectivamente, a situación tremenda que no económico xenera o problema da COVID, que pretenda ser ignorado polo Partido Popular e sacarlle a responsabilidade a outras administracións, están na súa línea, non? Polo tanto, non hai que tal. Claro, estarán incomodados co Tribunal de Contas porque foron ali de chivatos pensando que iban a facer caso ao que ustedes presentaban, pero de momento non debía ser tan grave o que presentaron, cando non fixeron caso. Pero encima se incomodan. Claro, se se levan hasta mal coa propia Xunta, están no PP, pero logo se levan mal coa Xunta. E agora, claro, non lle gusta unha conta xeral elaborada con todas as prerrogativas legais polo señor interventor, e hai que votar en contra porque do que se trata na súa brutal campaña de acoso e derribo, hai que votar tamén contra a conta xeral. Bueno, efectivamente, eu creo que as observacións que poda facer intervención non había lugar a que con mínimo de criterio se votara en contra, pero bueno, están ustedes evidentemente facendo política como fan con todo, inda que logo sea unha incoherencia total na súa xestión económica cando lles toca, nada máis. Repetido. Bueno, procedemos á votación. Votos en contra. Son 8 votos en contra davante o PP, abstencións, 2 do BNG, votos a favor, 8 votos a favor. Temos que votar outra vez?
Votos en contra? 8. Abstencións? 2. Votos a favor? 8. Aprobada polo voto de calidade da alcaldía. Procedemos ao punto número 3, expediente 6.343, sobre a moción do Grupo Popular sobre o plan de investimentos do ciclo integral da agua e a recepción das obras do EDAR de Donón e do EDAR de Balea. Doy o turno de palabra ao PP. Bueno, por desgracia, unha vez máis, temos que presentar este tipo de mocións porque a situación non deixa de agravarse en materia de saneamento no municipio de Cangas. Hoxe mesmo sale un anuncio nos medios de comunicación dicindo que se vai a executar unha obra con unha inversión de máis de 1 millón de euros contra o plan de inversións do contrato do ciclo integral de agua. No pleno do 4 de decembro de 2000 se debatiu unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular onde se acordaba o seguinte, que o Goberno entregara o listado de obras realizadas que constaban no plan de investimentos do contrato e que non foron financiadas pola UTE de Cangas co seu correspondente custe. Listado de obras aprobadas que se atopan no plan de investimentos do contrato de ciclo integral de agua co seu correspondente. E elaborar un novo listado actualizado as obras a cometer con financiación do plan de inversións en base ás variacións citadas nos puntos anteriores. A proposta fora aprobada por maioría e un ano despois, a día de hoxe non temos coñecemento deles. Acaba de entregar a alcaldesa un documento, sería, canto menos anecdótico que se entregara no inicio do debate desta moción, porque con un ano de retraso e ainda na moción deste luns ou na comisión deste luns decía que xa tiña o documento e tardou unha semana precisamente en entregalo. A nosa preocupación nesta materia vai en aumento, xa que se pasou un ano dende a petición desa documentación e non temos coñecemento dela, non sabemos cal é o importe total gastado do plan de inversión, nin o que queda pendente de gastar, nin o precio das obras, nin quen desde o municipio, desde o Concello de Cangas, tutelou e vigilou que eses precios que estaban nos proxectos eran os adecuados. Non temos información ninguna ata a data de hoxe. En segundo lugar, sinalar que siguen transmitindo queixas por parte da veciñanza e que coñecedora a realidade das obras da EDAR de Donón e da EDAR de Balea como trasladou a alcaldesa en pleno xa de meses atrás, por supostas trabas burocráticas non están entregadas esas obras. A responsabilidade do Goberno de solucionar estas trabas no menor tempo posible. Non ten explicación ninguna, como xa destacamos no outro pleno, que sigan dando esta situación. E por todo elo, presentamos as seguintes propostas de acordo. O Pleno Corporación insta ao Goberno Municipal a remitir de forma inmediata a todos os grupos municipais listado das obras executadas con cargo ao plan de inversións do contrato ciclo integral de agua, onde conste o importe das obras e o órgano a aprobación das mesmas. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a recibir de forma inmediata as obras realizadas na EDAR de Donón e na EDAR de Balea coa correspondiente posta en funcionamento de ditas instalacións. Nada máis por ahora. Turno de palabra para Avante. Boa noite a todas e a todos. Dentro do Grupo Municipal de Avante queremos tamén contextualizar un pouco o noso traballo tamén en este sentido, porque no mes de agosto, creo recordar, presentamos unha serie de preguntas dirixidas á alcaldía para instar a unha asuntanza entre o Concello, a oposición e a UTE, a cal nunca foi respondida, e vímonos na obriga de presentar no pleno de setembro unha moción para solicitar esa asuntanza entre todas as partes para buscar solucións e ver cal eran os pasos a seguir no futuro. Como esa asuntanza realizouse despois da presentación da moción, retirámola no pleno, como así dixemos, e aí tuvemos unha asuntanza despois de moito tempo entre todas as partes para poder falar, sentarnos e que cada unha delas aclarara en que situación atopaban. Nesa asuntanza, varios dos puntos que saliron tamén foi parte do que está agora o Partido Popular volvendo a reclamar, que era a solicitude dun plan de investimentos a futuro sobre o restante dentro do contrato do ciclo integral da auga e saber tamén canto se levaba executado sobre ese punto.
Outro punto que non é menor, que non se inclúe na moción, e aí vamos a instar ao Partido Popular a unha emenda de engádega ao final, que sería tamén instar a UTE a presentar un cronograma para a execución das obras do proxecto de saneamento da Sunconca da Ría de Aldán, que foi presentado no Concello de Cangas en xaneiro de 2020, porque foi simplemente outro punto de acordo que naquela xuntanza todos os grupos políticos, co goberno, incluso coa empresa, acadamos. Dende aquela xuntanza ata agora, nada sabemos, ni nada supemos, nin tuvemos ningún avance, e entendemos cal foi o motivo da presentación desta moción por parte do Partido Popular. Nos sorprende que agora, outra vez, hai que traer as cousas ao pleno para que se nos entregue información ou se nos dea cando foi un compromiso por todas as partes. Este documento non ten fecha de entrada no Concello, supónse que se recibiu por correo electrónico, pero está asinado polo representante da empresa a día 20 de outubro, estamos a día 29. Non sabemos cando foi entregado ni cando foi enviado, pero el firma atentamente en Cangas a 19 de outubro. Estamos a día 29. O lunes, na Comisión Informativa, tampouco se nos deu traslado desta información. Non entendemos cal é o motivo agora de dalo así a correr e casi de tapadillo. Parece que se nos obriga ou se nos obriga a traer as cousas a pleno, que se podían aclarar e se podían seguir falando como naquela xuntanza, entre todas as partes, cando creemos que a maioría dos que estamos aquí sentados estamos traballando dunha forma conxunta ou intentando buscar solucións dunha forma positiva. Pero a realidade é que non sabemos e desconhecemos cal é o motivo do Concello de Cangas, que simplemente hai que traer as costas a pleno e non se responden nin as preguntas. Dende o noso grupo queremos criticar, vamos a preguntar ao Partido Popular, aínda que hoxe saleu públicamente na prensa unha noticia de que a colocación dun cartel na que se iniciaba unha obra, pero tampouco sabemos se vai iniciar, porque a empresa Didi tampouco fai, entonces pedímoslle que, como o que sobra, o que redunda non sobra, na moción, si acepta a nosa engádega, por agora nada máis. Turno de palabra para BNG. Ben, está claro que traer mocións a pleno de temas que estamos continuamente falando deles, é lícito totalmente, e o que rebunda non dana, é dicir, podemos traer todas as mocións que se levaron traendo e que están incumplidas dende hai moitísimos anos. Neste caso, neste tema desta moción, inda que nos imos apoiala, porque estamos totalmente de acordo nos puntos de acordo, sí que levábamos a unhas xuntanzas, cando nos xuntamos, intentamos aclarar o tema, se nos dixo que a documentación que presentara a UTE viña mal, porque viña con obras que non eran da UTE, que eran obras do propio Concello, e o que se lle requería a UTE era precisamente as obras que fixeran eles. Agora botei un vistazo así por encima ao documento que nos acabas de entregar, e figuran obras que son discutibles en canto a si son obras que teñen que ir no plan de investimentos ou si son obras de mantemento. Eso corresponde, en este caso, ao goberno municipal, pero a nivel persoal, polo que me tocou levar no seu día, hai obras aí que son bastante discutibles. De todos modos, por iso non entendo a presentación desta moción, que era para reiterar de algo que xa estábamos traballando en iso. O que sí resulta curioso é que aparezca en prensa anuncios sin ter celebrado ninguna outra xuntanza, que aparezca este informe agora previo ao debate desta moción, que podemos ter a xuntanza antes da Comisión Informativa ou a posteriori da Comisión Informativa para falar deste tema, e estamos totalmente a cegas enterándonos pola prensa dos anuncios das obras que se van facer ou pensan facer. Mentres temos a EDAR de Donon parada, mentres temos a EDAR de Cangas sin funcionar completamente, as obras do Espírito Santo, xa non falemos delas, que os veciños e veciñas somos que temos que sufrir esas obras, tantos que podíamos pasar por aí como os que viven aí moito máis. E estamos nunha situación onde, aunque estábamos traballando positivamente en conxunto todos os grupos para poder avanzar, porque realmente o problema de saneamento, de abastecemento de Cangas é un problema moi serio, moi grave, o separativo de pluviais é un problema moi serio, moi grave, e se está mirando continuamente polas verteduras que hai, que é algo recurrente ano tras ano, cada vez que ven as chuvias moitísimo peor. Estas solucións que estábamos buscando entre todas e todos nos aparecen así de golpe, pois un informe por aquí, paralizanse as xuntanzas, non se continúa falando. Vamos a ver, se somos algo serios
nin vostedes están agora mesmo en situación, e que digo así de claro, de ir por libre, non están nesa situación, e o saben, nin tampouco o Goberno, o Concello de Cangas, perdón, os veciños e veciñas merecen que sigan indo por libre. Estamos traballando conjuntamente para buscar solucións. Pois busquémolas, aclaremos e poñamos as pilas onde teñamos que poñer. A UTE acaba de presentar ese documento, como ben decía a compañeira, o día 20, me parece, o día 19, que está asinado. O se 29, podemos ter esas xuntanzas, podemos ter solucionado. Vostedes saeos en prensa anunciando unhas obras, onte, non lembro o día. Podemos ter tamén unha xuntanza para decirnos, oye, mira que van a comenzar con ese tema. Non é titulares, é traballar e conseguir que isto se vaya regularizando, pero no menor prazo de tempo posible. Turno de palabra para o PSOE. Pois nós seguimos a mesma línea e dicimos que estas mocións, tanto xa están tan debatidas o mes pasado, este mes, agora a boa noticia é que, polo visto, as obras empezan o día 8. O papel que tanto reclamábamos aparece hoxe. Polo tanto, esperemos que a empresa cumpla, poñase a traballar, poñase en funcionamiento a dar de Donón e a de Areamilla e tira outras cousas, nada máis. Bueno, non teño moi claro por onde comezar, porque a verdade é que foi bastante interesante a intervención de todos e de todas, e creo que é bastante importante que nos poñamos en situación, non? Eu creo que o encabezamento do documento da empresa, que, por certo, mete por rexistro de entrada deste Concello, pon claro que informa sobre a obra do Plan de Inversións resposta aos puntos da moción do PP, ben, desta moción. E así o dirixe a propia UTE, non? E como vostedes saben, e principalmente Pío Millán, que o recalcaba antes, que coñecen o procedimento administrativo posiblemente máis que a min, porque eu sou moito máis novata en política, saben que entre a comisión informativa e o pleno, pois o expediente non me permite subir certa documentación, e saben que eu lle dixen que había chegado unha documentación de forma incorrecta. Ben, me sigo reiterando niso. Ben, a empresa, unha vez chega a moción, quero recordar que certamente esta moción atrae o Partido Popular ao pleno do 4 de decembro do ano 2020, ben, fai un ano, que é certo que fai xusto un mes no pleno anterior se volve a insistir noutra moción na mesma línea, pleno no que certamente Avante presenta unha moción e que retira se temos unha reunión. Temos esa reunión, o sea, fai 30 días temos esa reunión, a temos aquí coa empresa, quedamos aquí todos en volver a sentarnos coa empresa, que a empresa nos fixese chegar a documentación, pero o PP volve a meter unha moción antes de que a empresa presente esa documentación, co cual os ciclos de reunións deben ser, a medida que temos documentación para discutir sobre ela, e aquí se lle requeriu, estaban todos os portavoces presentes a esa empresa, que nos presentase a documentación. Ben, eu nunha reunión desta semana anterior, de fai 2 semanas, non sei, porque me reúno habitualmente cos portavoces todas as semanas, sinda que esta semana me deron plantón, e hai un portavoz que así o pode confirmar, só éramos 2, na convocatoria de portavoces que tiven esta semana e non a puidemos celebrar porque os demais non apareceron á reunión. Eu xa lles comentei aos diferentes portavoces que a UTE presentara un dossier en papel, donde se metían inversións e obras que pagara o Concello. Quedamos en que ese documento non valía e que había que requerirlle a UTE outro. Ben, esta reunión fai 2 semanas, o sea, vamos a ir dicindo prazos. Entón, é cando lle transmito, unha vez que entra a moción, lle digo, mira, aquí tes a moción de PP, estamos esperando todos, levamos unha semana ou 2 esperando a que nos mandedes unha relación e aquí nos mandan esta relación. Ben? Esos son os tempos, non fai 4 meses, ni 5 meses, ni un ano. Foi este último mes, ben, 3 reunións sobre o tema de saneamento. 3, ben? Se lle pediu, hai que recordar que a obra que se presenta onte en prensa é unha obra que se trae 2 veces a pleno e se aproba neste pleno, que se aproba coa maioría dos votos, que non hai ningunha novidade, o único que se comunica é o inicio desa obra, ben?
como calquer outra obra e como calquer outro goberno anterior. Non hai nada absolutamente nada novedoso, se non fora que é unha obra importante e así se fixo reflexar no pleno en que se aprobou ese proxecto, co cual, bueno, pues todo o mundo se pode remitir justamente a ese pleno e xa se ve quen votou a esa obra. Ben? Se lle pediu un cronograma á empresa, estábamos todos presentes nesa reunión e a día de hoxe, pois eso, realmente pois non o temos, si que é certo que se nos traslada que se vai empezar a obra o día 8 e ademais non o trasladamos porque é urxente, xa que esa obra temos concadenada con outra obra do Plan Concello do ano 2020 e eso nos está traendo problemas a este Concello en ese sentido, pero hasta aí saben vostedes que yo trasladamos a UTE todos, pero completamente todos os portavoces desta corporación. Entón, centrándonos no importante, porque eu creo que o importante é outra cousa, ben, certamente a empresa fai a chega desto, este documento está en mans dos abogados deste Concello, porque nós tampouco estamos de acordo en que todas poidan ser acatables a ese plan de inversións. Ben? Entón, é un documento que están desde o momento que nos entra na man, e xa lles digo que foi o mesmo día que eu lles comuniquei a vostedes que existía este documento e que traía ratas, están mal dos nosos abogados para que eles nos digan, porque eu non son técnica, se realmente está exactamente acorde ao plan de inversións que se firmou aquí cando se asinou coa empresa. E reitérome no que falamos nesa reunión de portavoces coa empresa. É dicir, incluso antes de reunirnos coa empresa, unha vez que o apoio xurídico deste Concello faga o informe que se lle require en base a este documento, nos sentaremos todos os portavoces dos partidos aquí para decir si realmente e aínda así estamos de acordo que consideramos investimentos ese plan ou non, ou simplemente consideremos obras de mantemento. Ben? Eso era o cronograma que nos habíamos acordado nesta mesa. Ben? Entón, bueno, o PP decide volver a insistir en meter a moción. Obviamente, o que comentamos antes, cada un obviamente libre de meter as mocións que queira, pero os plazos son os que son. Foi o anterior pleno, as reunións foron posteriores, a documentación é posterior e as obras sí que non poden parar, pero eso non significa que se recoñezan ou non se recoñezan nos plans de investimento. Esa é outra cousa que xa lles digo que están en mans dos abogados deste Concello. Igual, volvemos ao que discutimos no pleno anterior, que é o do EDAR de Donón e o EDAR de Balea. Ben, non lle podo enseñar nada máis que papeles, pero eu creo que o único que nos justifica as cousas, a solicitude, entrega de obra do EDAR de Balea, porque o EDAR de Donón xa o mostrei no anterior pleno, entonces repetirme non ten sentido, podemos remitirnos ao pleno do mes pasado. A entrega da documentación por parte da UTE está aquí, está suposta non recepción desa obra, ten entrada neste Concello o día 30 de setembro do 2021. Vou non repetir, 30 de setembro do 2021, é dicir, fai 30 días e os técnicos están pendientes simplemente de informe de valoración deso. Non fai moitísimos meses que entran este final de obra do EDAR de Balea. Turno de palabra para Avante. Sí, para o PP, que propoñen. Bueno, en primeiro lugar, respostar á proposta de Avante sobre a engádega dun terceiro punto e instar a UTE a un cronograma da obra que hoxe sale no medio de comunicación. Non temos ningún problema, ademais creo que é unha necesidade, porque falan de que van a iniciar, que é moi bonito, moi tal, pero aquí xa hubo unha reunión na primavera deste ano onde se nos trasladou que no mes de xuño empezaban as obras, estamos no mes de novembro e ainda non fixeron nada. Entonces, cal é a credibilidade da empresa nestas cousas? Pois pouca, nese senso. Entonces, lóxicamente, pois solicitamos un cronograma, pero un cronograma que sea mínimamente creíble e que hai un compromiso de cumprimento por parte da... Entrando en profundidade no que di a señora alcaldesa, parece que a responsabilidade toda do saneamento dos problemas é única e exclusivamente da UTE. Pero nos, tanto na moción, o mellor non redactamos suficientemente ben nesta moción, pero na moción do ano pasado falábamos de que o Concello
tamén ten que informar sobre esa situación. Aquí non aparece ningún documento dos técnicos municipais, nin que informen esta situación, nin que digan que obras se fixeron, e, sobre todo, queremos entrar nunha cuestión que só citamos na moción de fai un ano, porque vostede fala de tempos de semanas polas reunións, pero que hai unha moción aprobada por maioría fai un ano que fixeron caso omiso dela. E ese tema é o seguinte: quen nos di a nós que as unidades de obra e os prezos das unidades de obra que nos están entregando os proxectos da UCE son os correctos? Terá que haber un estudo por parte dos técnicos municipais donde avalen iso. A día de hoxe non temos nada, e pasou un ano e non temos información ninguna dos proxectos que se fixeron e dos que se están presentando, se os prezos son acordes cos precios de mercado ou están inflados. Porque o medo que temos máis grande, e temos que respostar aos seus veciños, é que isto acabe tendo que darlle cartos á empresa porque gasten máis en inversións do que había no plan de inversións. Estamos falando de 3,5 millóns de euros, que non é moco de pavo. Pero, desgraciadamente, se deixamos que a empresa unilateralmente establezca os precios e as únicas explicacións que veñen a pleno son as da empresa e nadie do Concello está disposto do Goberno a decir, bueno, pois o Concello ten que facer algo, porque parece que todo é responsabilidade da empresa. O Concello ten que decir se o que di a empresa é correcto ou non é correcto. E non só de temas jurídicos de cales son as obras de mantenimento e as obras de inversión, sino tamén os prezos. E terán que decirlo, porque isto é incompleto. Isto é incompleto. E, lóxicamente, nós insistimos que é urxente, porque nestes momentos a obra que se anuncia hoxe, estamos falando de 1 millón de euros, de casi un tercio do plan de inversións totales. Que nos dice que esos presupuestos non están inflados, que as unidades de obra corresponden co real? Porque xa nos pasou na obra de Herbello, que realizou a empresa a conta do plan de inversións, cando se demostrou que estaba inflado, porque había unidades de obra que xa estaban acometidas por legislaturas anteriores. Entonces, iso é moi grave e temos que vigilalo. E non é cuestión de reunións aquí, porque unha cousa é reunións que fan, e despois faise todo o contrario e vaise de forma unilateral por parte da alcaldía, que non é cousa que diga eu solo, dixeron os demais grupos municipais. Entón, nós creemos que é moi necesario esta moción, inda que algúns se poñen en cuestión, porque cada mes que pasa e cada proxecto que se presenta, da envergadura que se presentan como de hoxe, está poñendo en peligro o plan de inversións. E volvo a repetir, é unha cuantía moi grande e debemos ser áxiles. Entrando no segundo punto, e dar de Donón e dar de Balea. Ben, un mes, vale. Pero como lle explicamos aos veciños de Donón e as veciñas de Donón que no mes de marzo se anuncia nun medio de comunicación que está rematada unha obra e a día de hoxe esa obra non se puso en funcionamento, que sigue funcionando o sistema anterior de forma moi deficiente? Como se lle explica? É dicir, por moita burocracia que teñamos, por moitos papeles que teñamos, non ten explicación. Como responsables públicos temos que buscar unha xestión eficiente e áxil, na medida das posibilidades, pero nin é eficiente nin áxil se tardamos máis de 6 meses en darlle resposta a un problema desta envergadura. Nada máis por ahora. Turno de palabra de Avante. Primeiramente, gustaríame aclarar unha cuestión e unha insinuación que fixeche, Victoria, con respecto ao plantón asuntas de portavoces. Nos xa cho dixemos máis dunha vez, nos, por motivos laborais, eu personalmente estuve asistindo todo este verán polas mañáns asuntas de portavoces, e así o dicen que podía asistir. Na última que fun, e o digo personalmente porque así o fixen eu, dicen que por motivos laborais incorporado ao meu traballo non podía asistir. Seguides convocando asuntas de portavoces polas mañás. Nos o faremos logo nos rogos e preguntas. Rogaremos que as cambiades para a tarde, porque nos, como grupo municipal, só dixemos polas mañáns, por motivos laborais das nosas 3 persoas representantes no goberno, é nos moi difícil poder asistir. Por lo tanto, igual, non é responsabilidade só nosa que igual algún día vos demos plantón nós ou outros grupos políticos. Tamén tedes que intentar facer as cousas en horario na que se poida asistir, non só cando a vos convén. Con respecto á moción, é certo que reitero as palabras do portavoz do Partido Popular no sentido de que a edade de Donón pode ser que falla un mes que se recibe a documentación, pero fai moito tempo que o vosso goberno vendeu na prensa que estaba esa obra feita.
non é responsabilidade da oposición que exixamos que se poña en marcha cando non sabemos. Sodes vos quen estades vendendo públicamente unha obra e sodes vos quen estades dicindo agora que a empresa non entregou documentación, entón fai meses que levades mentindo respecto desa obra. Con respecto a de Vilariño, normal que teñamos a desconfianza e exixamos ese cronograma por este mismo motivo. O día 8, como non empecen as obras, a ver se o goberno está tamén ali exixindo que estén as obras comezadas, porque vendemos o bo, pero o malo non somos capaces de decilo. Non é un ataque a vos, nós de feito en este tema coa subconca de Aldán, e así o dixemos moitas veces, e lle dixemos na xuntanza UTE, a responsabilidade é prácticamente íntegra da empresa por incumplir o que nos venderon no verán cun cronograma. Que pasa? Que agora nos temos que dirigir a vos como representantes e sodes os interlocutores directos coa empresa. Vos pedimos que lle pidades un cronograma porque realmente están incumplindo e mentindo. Están dicindo unhas datas que non son reais, non? Por lo tanto, agradecer tamén ao Partido Popular que acepta a nosa emenda. Nos apoiaremos a moción porque creemos que é necesario e realmente todos estes temas, se non se traen ao pleno, non se nos dá información ninguna, por moitas xuntanzas que solicitemos e que fagamos, porque hasta que veñen ao pleno nin se responde. A nós non se nos respondeu a xuntanza hasta que tusemos o pleno cando a solicitamos un mes e pico antes. Agora, casualidade, o PP volve a traer unha moción ao pleno e aparece o informe da UTE. O mes que ven tendremos que presentar sobre a subconca de Aldán para que se dé resposta, porque seguramente é esa única forma de ir avanzando. Porque realmente, de outra forma, a realidade é que non se deu resposta a todas as preguntas e nun tema no que creemos que todas e todos estamos intentando ir da man ou buscar solucións de forma conxunta, pero parece que se non é a través do pleno non se vai a chegar a un acordo. E nada máis. Turno de palabra para o Benega. Sí, bueno, eu tampouco creo que o pleno sexa o lugar onde chegar a acordo, porque por moitas mocións que presentemos está claro de que van quedando aí. E todas e todos somos conscientes de que unha gran maioría delas que están aprobadas, eu ainda lembro, pois mira, unha das primeiras nosas que foi en xullo ou en agosto do ano 2019, que está no queixón, e estaba aprobada por unanimidade. É dicir, non é garantía a aprobación das mocións. Esa é unha desgraza que temos como democracia, unha IVA enorme que temos como democracia, porque non se fan caso as mocións e moitas delas, igual que os acordos, os acordos asinados moitas veces quedan no queixón tamén, ou hai que nos asina sencillamente para cumprir o trámite, nada máis. Por iso decía que non é garantía. Pero voume centrar na moción. O sea, a moción só ten 2 puntos de acordo, Pío. Relatache moitísimas máis cousas que o gallá viñeran incluídas a maiores nos puntos de acordo, pero só ten 2. Vos ti falabas das obras que executou o Concello e informes por parte dos servizos técnicos do Concello, pero é que nos puntos de acordo que veñen na moción é o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a remitir de forma inmediata a todos os grupos municipais un listado das obras executadas con cargo ao plan de inversións do contrato do ciclo da auga, onde consta o importe das obras e o órgano de aprobación das mesmas. Única e exclusivamente iso. E despois o tema das obras da EDAR de Donón e da EDAR de Balea. Esos son os 2 puntos de acordo. O ya viñeran máis puntos, se podían engadir moitísimos máis puntos de moitas cousas que non me ache ti, como é o tema dos informes propios daqui do Concello. Pero hai unha cousa que sí que teño que desmentir, señora alcaldesa. Eso de que van 3 xuntanzas falando de saneamentos, non. Hubo unha xuntanza a posteriori da moción de Avante que retirou, unha xuntanza caúte, que foi o que se pedía, e hubo 2 xuntas de portavoces onde se nomearon o tema do papeleo. Eso non é unha reunión. É unha xunta de portavoces onde se nos dá unha explicación dos papeles que hai. Nada máis. Eso non é unha reunión. Por lo tanto, só hubo unha. Non hubo máis. E o que pedimos é que haxa máis. Porque iso temos que aclaralo. E non podemos deixar pasar o tempo. Non podemos deixar pasar meses e máis meses e máis meses, porque isto vai engordando cada vez máis. E os problemas van a maiores. Agora detéctase vertidos aquí no fronte, que levamos, non sei, 50, 60, 70 anos con eses vertidos no fronte. Pero hai que buscarlle solución. Por iso digo, as xuntanzas son moi importantes, pero non é unha simple xuntanza de portavoces, que, como ben decía o compañeiro Davante, a veces podemos asistir ou non, porque sempre se fan en horario laboral para os que traballan aquí ou están libres ou teñen disposición, pero o resto das persoas temos o mellor que topar oco, hueco, ou a ver que podemos facer para poder asistir moitas veces a esas xuntanzas.
Insisto, nos imos apoiar a moción e vamos apoiar a engádega que meteu o Grupo Municipal de Avante, porque creemos que iso, o que redunda non dana, e temos que, parece que meter mocións seguido para que algo avance. Pero pedimoslle a señora alcaldesa que faga esa xuntanza, agora que temos algo de informes, fagamos esa xuntanza específica, non como unha xunta de portavoces, sino unha xuntanza específica sobre este tema, para continuar avanzando e buscar solucións a todos estes problemas. Porque estaremos empantanados con moitísimas obras como esta. Dende o 30 de setembro que entregaron o escrito, estamos a un mes e ainda non hai informes municipais para poder recepcionar as obras de Donón. Bueno, pois tendremos que poñer firme a quen teña que ser para que hace eses informes e recepcionar esas obras, porque os veciños e veciñas necesitan poñer en marcha inmediatamente esa depuración. É dicir, vamos a facer as cousas ben. Nós creo que todos os grupos políticos estamos pola labor de que isto avance, pero poñan tamén de súa parte. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Nós creemos tamén que todos en este tema estamos de acordo. Vamos a votar a favor da moción, pero tamén creo que se vamos a andar reunión xunta de portavoces, unha cousa ou outra, eu creo que isto é de maior calado. Eu creo que había que facer un pleno monográfico solamente co tema do saneamiento, do contrato de agua e todo referente a isto. Nada máis. Bueno, eu son dos que non lle vou facer a ola ao Partido Popular, vale? Porque aquí parece que as cousas non teñen trasfondo. Parece que xa nos olvidamos todas e todos de que aquí se firmou un contrato brutal para os intereses deste Concello. Parece que nos esquecemos que na EDAR o sistema de rayos ultravioleta tiña que estar instalado nos 6 primeiros meses. Parece que nos esquecemos que, independentemente das obras de Donón, que efectivamente tiña que funcionar a EDAR existente, e ao final se vai a UTE e o PP de Rositas, cando ademais houve un acto de piratería manifesto que lle garantizaba a empresa, se nós non destapamos o sobrecuste que significaba un contrato asignado que lle beneficiaba a UTE en 3,25 millóns, que é o equivalente aos investimentos que tiñan que facer, estaríamos ahora aquí patas para arriba. E ainda así, bueno, evidentemente, eu a concluir, claro que estamos todos de acordo, todos os grupos, queremos pensar na boa fe de todos os grupos para impulsar a problemática que ten o ciclo integral da agua e que hai que implicar Aguas de Galicia, a Xunta de Galicia. Pero, evidentemente, todos sabemos que cando nos manifestamos que a agua non era un negocio, que isto é unha puñetera pilatería, como pasa con o negocio do liso, con Sogama, con Urbaser, toda esta atrapallada. Entón, claro, ou defendemos o público e resolvemos o contrato dunha puñetera vez, que isto é unha ruína para o Concello, ou vamos a ter que andar puntualmente en estas batallas. E, naturalmente, seguro que desde a alcaldía se van a promover os contactos políticos, as accións legais e demais, que deben a mellorar o servicio, pero tamén chamemos as cousas polo seu nome e que non aparece ahora como Salvador un partido que nos meteu neste follón, nada máis. Bueno, vamos a proceder á votación, pero sí que hai algo que quero aclarar e é que as xuntas de portavoces se fan xustamente para que poidamos levar adiante diferentes temas. Eu acordei o día e a hora, Tomás, cos portavoces que estaban presentes, non o tomei eu solo esa decisión, ben? E volvo a reiterar, e o repete moitas veces, se xustamente convoco a reunión, non me importa en absoluto día nin hora, en absoluto, non teño ningún tipo de problema poñelo en outra hora. Os dous temas que íbamos a tratar e que además todos coñecían realmente están colgados en este momento e un deles, principalmente os dous, son bastante importantes e para eso se chamou a xunta de portavoces porque queremos e eu creo sinceramente no tema da participación. E recordar que o proxecto que se presenta por parte da UTE no momento que se aproba se presenta cun orzamento. Estou totalmente de acordo, vou aclarar e reiteralo, totalmente de acordo con ese cronograma, porque realmente desde que se nos presentou aquí no Brán a todas as asociacións e a todos os portavoces estamos na data que estamos e a obra non comeza. Eso xa lle reiterei ao principio desta comparecencia, que nos está traendo os nosos problemas, digamos, de que colaterales e que, además, reitero que dixen que xustamente se os nosos abogados están vendo a documentación que se nos presenta por parte da UTE para que eles estean presentes o día que os portavoces teñamos esa reunión para que nos digan non solamente se entran dentro do plan de investimento, sino que, ademais, se está
acorde económicamente co que está presentado. Pero, bueno, cuestión do orzamento desta obra estaba neso que se aprobou e que certamente o día e a hora o acordei cos portavoces diante e que reitero que non hai ningún tipo de problema en cambiar de día. Ben? Turno de palabra para o PP para pechar. Para pechar, iniciar co final co señor Abala, como sempre, facendo a súa labor de oposición da oposición. E a de verdad que a credibilidade do que dixo el tira pedras co seu propio tellado. Fala de complicidade, tócanos o nos e que se resolva dunha vez o contrato. Vostede abriu 3 expedientes de contrato, vostede mismo deixou caducar 3 expedientes de resolución de contrato. Que credibilidade ten para atacar outros partidos? Se vostede o único que está facendo é vender anuncios de que vai atacar a empresa, pero o maior cómplice da empresa. En segundo lugar, como xa dixemos en outras ocasións, cantos expedientes informativos ou sancionadores abriu vostede ou incitou a abrir desde o Concello contra a empresa? Ningún. Unha cousa é o que se di e outra o que se fai. E ao final queda vostede de boco a empresa. Así que non nos veña a dar leccións de nada. Para rematar, en base ao documento, acaba de consultar por encima do documento, estamos falando de que a empresa nos informa que de un plan de inversións total de 3.483.000 euros, 3.480.000 euros que ten o plan de inversións, xa están gastados e comprometidos 2.676.000. É dicir, que a día de hoxe, si aceptamos este documento, só quedaría para gastar 800.000 euros. Isto é grave. Isto é grave porque ainda quedan moitas actuacións que facer e moitas actuacións. Entonces, é máis que necesario que os servicios técnicos do Concello revisen as unidades de obra e revisen os precios que se están establecidos, porque desconfío que aquí non se está metendo gato por lebre. Pero, volvo a repetir, creo que é necesario falar disto e actuar o antes posible, porque senón vamos a chegar un momento que ao final vamos a ter que pagarlle nós as inversións á empresa cando a empresa é a responsable das inversións. Bueno, non nos vamos a reiterar. Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? ...15 a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto 4 do día, que é o expediente 6.347, moción do PP, sobre a aprobación inicial da ordenanza reguladora de estacionamento de pernota de autocaravanas. Que o defenda o PP. Ben, boa tarde a todos. Fai un ano, o 30 de outubro de 2020, nos presentamos unha moción na que instábamos o Goberno Municipal a elaborar e traer o pleno antes do verán do 2021, unha ordenanza reguladora de autocaravanas. Todos tivemos un debate, creo que amplo, foi bastante largo e profundo, e estábamos todos, cunha postura bastante unánime e consensuada sobre o impacto deste tipo de turismo, os datos económicos que aportarían, etcétera, etcétera. A señora alcaldesa xa se estaba reunindo con algunha asociación e a reunirse co resto, pero un ano despois seguimos igual. Non temos ordenanza, non temos nada. Si temos, en agosto, empezada a primavera, debe ser de 2021, no pleno mes de agosto, hubo un par de notas de prensa, nunha se anunciaba a bombo e platillo que íamos contemplar 7 novas áreas, e noutra falábamos das alegacións que facíamos á ordenanza da FEGAM a que nos íamos a coller. É curioso que os grupos que presumen de buscar consenso son os que actúan de forma unilateral, porque aquí no pleno acordamos outra cousa. Pero, con todo isto, pasou un ano e seguimos sen nada. Non sabemos se estamos coa ordenanza da FEGAM ou se vamos a ter unha ordenanza propia. De momento non temos nada. Por todo isto exposto, dende o noso grupo, efectuamos a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a elaborar e traer ao próximo pleno para a súa aprobación inicial unha ordenanza reguladora do estacionamento e pernota de autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas.
O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a establecer novas zonas habilitadas para o estacionamento deste tipo de vehículos. De momento, nada máis. Turno de palabra para Avante. Boa noite. Como trasladamos tamén reiterar o que se falou no pleno de fai un ano, é certo que houve unha proposta para as alegacións a ordenanza da FEGAM, para cal, nos fixemos un comentario ao respecto sobre o modelo de cobro e como se efectuaría e como se podería efectuar. Tamén o dixemos no seu momento, este tipo de ordenanzas e este tipo de usos xa a normativa superior, a normativa de circulación e de estacionamento que máis ou menos está regulada. Creemos que unha ordenanza está ben no sentido de que se recolla, se facilite, sobre todo se informe, se explique o que realmente é o que é unha autocaravana, o que é unha camper, o que é estacionamento, que pernota, os puntos de vaciado, augas grises, augas negras, etc. Fora da necesidade desta ordenanza e tampouco sin entrar o plazo dun mes que do Partido Popular, nos imos apoiar a moción polo feito de que creemos necesario sobre todo a regularización e sobre todo a creación dos espacios onde se van a habilitar os diferentes espacios para pernoctar, vaciado, recarga de augas, etc. Creemos que a ordenanza da CEGAM no sentido é bastante completa no exposto. Tamén non sabemos en que punto nos atopamos se vai haber unha proposta por parte da Alcaldía de traela a aceptar esa proposta ou se está a da FEGAM, pero sí creemos que é importante e onde creemos que realmente está o traballo, a dificultade ao respecto é sobre a ubicación dos espacios deste tipo de vehículos, porque moitos van a requerir instalación, van a requerir urbanización ou inversión para adecuálos, e creemos que o traballo máis gordo, máis que na redacción da propia ordenanza, vai a estar no mapa de espacios a ubicar. Creemos que os esforzos por parte do Concello, estando a proposta da FEGAM aí enriba da mesa, se poderían centrar máis neste aspecto, que é o que realmente nos podemos aportar e no que o Concello pode traballar. Si queremos necesario, que neste sentido vayamos agilizando esa tempada deste verán pasou, pero como este modelo de viaxar e de turismo non é tan estacionario como solamente no verán, en calquer momento, canto antes a teñamos, é bo para o Concello, sobre todo para regular e evitar problemáticas. Sí que este verán se fixeron algúns avances en algúns aspectos, en algúnas playas, en algúnas contornas, pero queremos e vamos a apoiar a moción, pero independentemente do plazo dun mes, que igual é apurado, igual esperemos que explique tamén un poquinho o tema da FEGAM para pronunciarnos na segunda intervención un pouco máis a fondo, pero agora nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, evidentemente imos apoiar a moción. Non pode ser de outro xeito, pero tamén quero lembrar que o tema desta regulación do estacionamento de autocaravanas e campers e demais xa se truxo non no ano 2020, sino hai moitos anos por parte do BNG que presentou unha moción no mesmo sentido. Non sei se o lembran, algún de vostedes estaban aquí neste Concello. Xa hai 2 mandatos que se presentaron a moción que foi rexeitada, curiosamente. Pero nós non somos recorosos, ni moito menos, así apoiamos a moción presentada no 2020 por vostedes e imos a incidir e a apoiar esta moción porque creemos que é necesaria esa regulación. Creemos, e ademais, como digo, dende hai moitos anos. He falado, ademais, cos sectores correspondentes para poder organizar todo e estar todo regulado. Evidentemente, a da FEGAM hai que mirala e ver se se nos adapta ben ou se temos que adaptala ao noso Concello, ao noso territorio e avanzar canto antes. Efectivamente, o turismo de autocaravana non é estacional, é un turismo que se move durante todo o ano, xenera moita riqueza por onde vai, iso sí que hai que dicilo, porque parece que hai unha serie de persoeiros en contra deste tipo de turismo e é un turismo que de verdade é bastante respetuoso, ademais, co medio, a gran maioría, sempre hai excepcións, como pode haber en todas partes, pero sí que é respetuoso e necesitamos regularlo canto antes. Nós, como xa, daquela, non sei se foi no ano 2011 ou 12, non, debía ser no 12 ou 13,
xa pretendíamos que se regulase este tema, imos manter o noso posicionamento e imos apoiala. O prazo un mes parecenos un pouco escaso, a non ser que xa teñan algo avanzado e xa teñan algo preparado, como dixeron que tiñan daquela hai un ano. Se o teñen, o prazo chegalles. Esperemos que sí. Explíquenos vostede se teñen os plazos así. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, nós tamén creemos que coa ordenanza da FEGAN solucionaríase moito este tema que estamos a padecer e se da ordenanza do Concello, pois en un plazo dun mes, se non se fixo hasta ahora, non creo que nun mes se traia aquí. Agora asa moito avanzado, que estea casi feita, poidase traer no próximo mes, pero as cousas van despacio. E sobre o segundo punto da moción, ao pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal as zonas habilitadas. Iso estáse facendo o PEMUS, eu creo que é o momento de utilizar o PEMUS para buscar esas zonas e habilitar as zonas necesarias para caravanas, autocaravanas e todo ese tráfico que hai dese tema. Pero nada máis. Bueno, vamos a explicar un poquinho o tema desta moción. Ben, é certo que o PP trae unha moción sobre este tema, en aquel momento tamén xa pedía unha ordenanza nun mes, cando había unha moción do ano 2013 do BNG, en aquela non facía falta un mes, non? Non hai nunha sola ordenanza en ningún único concello que se poida aprobar nun mes, porque hai que traer unha aprobación inicial, unha exposición de un mes e unha aprobación final, co cual un mes é imposible, ben? Por trámite administrativo quedamos, non? Eso por un lado, ben? Non vai ser a min a quen se crea que estea contra as autocaravanas. Creo que eu non son a persoa que poida parecer eso, porque como todo o mundo coñece, para min tamén é parte da miña familia, con lo cual é algo que non teño por que esconder, co cual é así. Non é tan fácil tampouco traer unha ordenanza de autocaravanas sen máis. E a palabra unilateral que usa o PP de forma continua hacia a alcaldía, un día me gustaría que con calma me expliquen que é unilateralidade para eles, porque unha vez que este Concello e en aquel momento Concelleira de Servicios Sociais toma a decisión de tirar para adiante co tema das autocaravanas no Concello de Cangas, ben, obviamente o primeiro que se fai é, como en outro tipo de ordenanzas, falar cos colectivos que están afectados, ben, e dar traslado a outras zonas que poidan ter o mesmo problema ou problemática que nós para a adaptación desa nova situación, ben. Bueno, facemos unha documentación, quedamos coa AGA, que é a Asociación Galega de Autocaravanistas, que ademais pertence á Federación de Autocaravanistas, se fala ademais coa FEGAN e en ese momento nos atopamos con que moitos concellos galegos están exactamente na mesma problemática que a nós, que é a adaptación da norma que hai naquel momento do solo que temos coa creación de áreas e ordenanzas para autocaravanas, ben? Entón, a raíz de aí, se ten unha reunión coa FEGAN e a FEGAN toma un pouco as riendas de que todos conxuntamente podamos facer unha ordenanza xeneral, pero que faga igualdade en todos os concellos e que, obviamente, teñamos a liberdade, concello a concello, de adaptala en cuestións moi puntuales, pero que o fondo da ordenanza sexa igual para todo o territorio galego, co cual creo que unilateral, un acordo nunha FEGAN no cual nos atopamos escritos, creo que unilateral non é. Ben, se comeza, vale, con ese borrador de ordenanza, se traballa nese borrador de ordenanza e cando existe o primer borrador de ordenanza, eu o 15 de xuño do 2021 lle dou traslado a todos os partidos políticos de esa borrador de ordenanza, donde se nos dá un plazo para presentar alegacións, ben, e donde, como ben comentou antes Tomás, foi o único partido que sí que fixo un apunte a esa borrador de ordenanza que eu trasladei as alegacións que o noso partido presenta a ese borrador, porque sí que había bastantes cousas que tiñamos que matizar, ben?
O segundo borrador de ordenanza acaba de chegar fai 2 días ou 3 días, ben? O cual podemos aportar algunha cousiña máis, pero xa pasou por bastantes filtros, incluído o da Xunta de Galicia. Ben? E, ademais, tomei a decisión de traer o artículo para que, por se alguén cree a dúbida, a propia Xunta de Galicia se atopa co mismo que nos pasa a nós, que non viña ben regulado, que viña a colocación de áreas por partes municipais. Entón, a lei do solo tamén marca que para áreas non había distinción con respecto a campings e falaba de 3.500 metros cuadrados. Que se consigue nesta negociación co borrador da ordenanza? Non solamente facer ordenanza, senón que a Xunta, e neste caso a vicepresidencia, Alfonso Rueda, se dá conta que sí que existe a necesidade de modificar 2 artigos da lei do solo para adaptar esas áreas de autocaravanas a todos os concellos. Entón, fai nada, e además o traigo aquí, o día propio, 23 de outubro, o outro día, fai unha semana, fai público que se vai facer esa modificación para que todos os concellos poidamos adaptarnos a esas áreas que necesitamos dunha forma controlada en base a este borrador de ordenanza. Por eso, segundo borrador de ordenanza, chega a hora porque era necesario, moi necesario, o cambio da lei do solo. Senón non podíamos... O Concello de Cangas non ten 3.500 metros e o que se estaba apostando, porque me imagino que estarán pensando en concellos que sí as teñen e non teñen 3.500 metros, o que sí que estaba facendo un pouco é demarcalos como aparcamentos, pero non son aparcamentos. Entón, era algo que xa que empezamos a regular e comezamos a crear unha ordenanza, fagámoslo ben. Eu creo que é un turismo que hai que tratar con cariño, un turismo xa recoñecido de forma sostible, de familia, de estacionario, co cual, eu estou moi contenta coas negociacións da FEGAM, co traballo que se leva feito neste ano, un traballo que non deixou nunca de funcionar, está respondendo moi ben a vicepresidencia da Xunta, o Partido Popular da Xunta, está respondendo moi ben neste sentido, co cual eu creo que pode ser máis que interesante. Isos son os procedementos. Entón, nós, como ACE, non podemos votar a favor porque non podemos cumplir un mes, porque creo que ten que traballar a FEGAM con todos os concellos e, además, pasarei o segundo borrador e a ver se sale esta modificación do solo, porque tamén nos afecta e é importante que saia publicada, que aínda non saiu, simplemente saiu o recorte de prensa, pero non hai esa modificación no boletín oficial como debería estar para poder seguir avanzando neste sentido. O das 7 posibles, creo que son 7 ou 10 posibles ubicacións do Concello de Cangas, é certo que están os planos de situación no expediente existente, pero xustamente esas 7 posibles ubicacións son as que de repente nos paralizan vendo a normativa do solo e o que nos dicen costas, portos, Rede Natura e todas as institucións que teñen parte no noso terreo, e aí avanzamos justamente por outro lado e facendo presión ante a Xunta e os resultados están aí. Entón, eu o que lles pido é que ás veces os procedementos levan un tempo, non están parados, sigamos traballando, non teño ningún problema en darlles acceso ao expediente, que vayan vendo planos de situación, documentación que se está xuntando, borradores, pero vai ter un procedimento moito máis longo dun mes, pero eu creo que é moito máis seguro, porque ademais xa lles digo que non somente nace deste concello, sino que nace de moitos concellos a nivel galego. Turno de palabra para o PP. Ben, se todas as novas, xa estaba vostede falando fai un ano con todos estes implicados, xa coñecía perfectamente o tema, o plazo dun mes tampouco sería para traer un borrador ou unha aprobación inicial da nosa ordenanza. Falaba sempre na moción da nosa ordenanza, porque ata o de agora vostede presentou un borrador da ordenanza da FEGAM, pero tampouco sabemos se nos vamos a coller a ela ou non. Nos aprobamos fai un ano que íamos facer unha propia. Se decidimos non facer unha propia, creo que sería o seu informarnos a todos de que nos vamos a acollera da FEGAM coas nosas alegacións, que é o que está dicindo agora.
vostede pode perfectamente votar a favor ou en contra, porque creo que ata o de agora o que le van demostrado en todos os plenos e todas as mocións que votan a favor é que fan despois caso omiso delas, o sea que o prazo dun mes tampouco debería ser o que a motivara para votar en contra, terá outros motivos. Señora Portas, nós, cando falamos de unilateralidade, é porque temos un acordo de ter unha ordenanza propia e vostede decidiu que ia a facerlo de outra forma. Iso é unha decisión unilateral, vale? Que despois nos comunique un borrador da FEGAM non quere decir que a principal decisión, que foi a de cambiar, non sexa unilateral. Eso é o que significa unilateral. E creo que, bueno, da súa unilateralidade en moitos asuntos temos moitos datos. Nada máis. Simplemente decir que si é tan importante, vostede está tan implicada, preocupada, a área de vaciado do Gatañal creo que sabe que non se pode utilizar porque teñen ali aparcada a grada que retiraron do pabellón. Entonces, bueno, amose a súa preocupación e a súa implicación co sector, ademais de palabra, con feitos. Nada máis. Turno de Avante. Nada, breve. Sí, bueno, si se nos dá acceso ao expediente cos planos e coas ubicacións, perfecto, e nada, o que reiterome no que dicen antes, sabendo que está traballando coa da FEGAMP, creemos que sigue necesario que se siga traballando. Esperaremos o borrador novo que ten para revisalo. Como dixemos, queremos que seguramente a través da FEGAMP e con toda a información que acaba de dar co cambio da lei de solo e demais, con cantas máis garantías se poida elaborar e realizar, tamén de todos os xeitos que se vayan buscando os espazos, como ben dixo, non ten que ver coa ordenanza, e canto antes se teñan e se diseñen e se poidan compartir, porque aí onde realmente vai haber seguramente máis lío, ou pode haber máis lío coa veciñanza por as posibles ubicacións que poidan ter, pero, bueno, todo que sea ordenar o estacionamento e as paradas, benvido sea, e, bueno, por nosa parte, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, reiterarnos no mesmo. Imos apoiala porque si coincidimos en que hai que regulalo, si coincidimos en que hai que buscar zonas, e aceptamos, sabíamos máis ou menos o que estaba a pasar coa Xunta e coa ordenanza da FEGAM, co tema isto da lei de solo. Entendemos que se pode adaptar ao noso Concello, hai que facer algunhas modificacións para poder adaptala, co cual si sería unha ordenanza case propia, porque é unha adaptación de unha que sería común para todo o mundo. O dos plazos, é evidente, eu sei que non dan, o do mes, pero sí que imos apoiar a moción e queremos que se siga traballando neste sentido, porque o que hai que facer é regulalo. E o único que piden precisamente na súa moción é traer unha aprobación inicial, unha ordenanza reguladora, non din se da FEGAM ou se propia ou se escrita por quen, e instar ao goberno a novas zonas habilitadas por estacionamento deste tipo de vehículos. E acaban de trasladarnos que nos van a pasar acceso ao expediente. Non hai ningún problema en poder apoiar perfectamente esta moción e ter acceso a ese expediente, nada máis. Turno de palabra do PSOE. Pois nos reiteramos o mismo, esperamos que se nos dé a nova documentación, que se agilicen os trámites dos sitios, de todo, esperemos a ver o que sale disto, nada máis. Bueno, solo comentar a máis que podría haber quedado pendente que, bueno, que tanto PEMUS ven que onde debe tamén aparecer esas posibles ubicacións, pensar que bueno, que esas posibles ubicacións que se marcaron non teñen que ser as que sean ao final, e o PEMUS que ten que valorar as alternativas que temos, e o mesmo que en este momento, como coñecen, se está facendo un plan de turismo de mancomunidade que tamén está tendo en conta o tema de autocaravanas, ben? Bueno, non nos queda claro se o PP quita o do mes, e non sei se me queda claro se a moción ten que ser nosa ou podemos adaptar a da FEGAM. Esa é a parte que nos quedaría por aclarar esta cuestión por parte do Partido Popular. Ben, se vostede lee o punto, non ve que poña nosa. Falei
de que a primeira vez que se truxo falamos dunha ordenanza propia, vale? Ou seja, que unha das cousas a ten aclarada. A segunda, a do mes, non temos problema que en vez dun mes sea máis. Sabemos perfectamente que non vai a ser un mes. Sí, señora Valo, poñemos o que nos apetece, igual que vostede. Temos o dereito, somos libres. Non se esquezan. Sí. Vostede igual é o que non se entera, que yo pregunten a Aqualia. A compañeira do BNG na moción anterior, perdoe, señora Valo, pida a palabra, por favor, non se xa mal educado. A compañeira do BNG na súa intervención anterior falaba de que se traían ao pleno moitas mocións xa aprobadas, vale? Isto é unha reflexión do que está a pasar. Isto é un dato do tipo de goberno e do exemplo que damos ao pobo de Cangas sobre o traballo que fai o goberno. Nada máis. Volvo a reiterar que é propia e volvo a reiterar que o traballo está aí, o acceso está aí, o expediente. Ben? Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? BNG, PP e Avante, entón, non? 10 aprobe. 10 aprol e o resto abstencións. O seguinte punto do día é o expediente 6.366, moción do grupo do BNG sobre medidas de actuación no camiño seguro e saudable do tramo Romarigo-Verín. Turno de palabra para o BNG. Sí, ben. Unha vez efectuadas as obras de reposición do firme do tramo de Romarigo a Verín na parroquia de Cangas, que xa estaba proxectado polo anterior mandato municipal, pola necesidade e urxencia que requería a mesma polo estado que presentaba nestes últimos anos, e pola importante afluencia de persoas usuarias das distintas infraestructuras desta área deportiva, como é o pabillón de Romarigo, o campo de fútbol do Morrazo, a piscina municipal e o estadio municipal de atletismo, consideramos que no deseño do camiño seguro Cangas Activa e saudable, que o que estábamos traballando, debemos poñer en valor todo o tramo da estrada como dun arcén sinalizado cara a maior seguridade, tanto no seu percorrido como nas entradas e saídas dos distintos equipamentos deportivos. Valorar a incorporación dun carril bici, se é posible, cunhas características determinadas, consensuadas coa participación dos sectores e clubes máis implicados na práctica do exercicio deportivo desta zona. Este traballo creemos que debe integrar mobilidade e seguridade, persoal técnico das áreas de obras e policía local, ensino, deporte, servizos sociais, así como contar coa participación dos clubes, usuarias e usuarios dos nomeados recintos do deporte, atletismo, fútbol, patinaxe, tenis de mesa e outras modalidades deportivas que utilizan estas instalacións. Me encanta a atención que presta todo o mundo. E dos colectivos de actividade física de mantemento, discapacidade e usuarios da piscina, que tamén están implicados. Non vou a estender máis, estaba lendo a exposición de motivos da moción. O punto de acordo que presenta o BNG e que aclaramos, ademais, na comisión informativa, porque había dúbidas se nos presentábamos para que se executasen ou non, si é para que se executen. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a tomar as medidas oportunas co obxecto que no prazo máis axiña posible coordine e presente un traballo dos distintos departamentos e servizos municipais implicados coa participación dos colectivos e clubes nomeados e proceder á execución do mesmo. O sea, é facer o traballo que habrá que facer previo e logo executalo. O que queremos é seguridade nese tramo que ademais está cada día é moitísimo máis perigoso. Por certo, quería indicarlle que ese tramo que se reparou ten algunhas zonas con defectos. Gustaríame que se lle trasladase a responsable municipal para que vaya a revisalos ou se poña en contacto incluso comigo, porque hai varias zonas onde se están creando algunhas pozas que están entrando directamente en vivendas e iso hai que resolver porque está en garantía a obra e ten que resolver a empresa, ademais. Turno de palabra para Avante. Ben, boa noite de novo. Trasladar que, dentro do noso grupo estamos completamente de acordo coa proposta que se fai na moción.
Si ben é certo, sin menoscabar tampouco a importancia e a necesidade de actuar urxentemente tamén en moitos outros camiños veciñais que, bueno, son moita veciñanza que está demandando que se actúe nos camiños municipais que están, en algún caso, pois, nun estado bastante lamentable. Sí que é certo, Merchi, que eu en comisión informativa xa advertía de que tiña un pouco de lío co punto de acordo. De feito, ainda a día de hoxe me parece que está redactado de maneira un pouco ambigua e creo que se debería de incorporar nomear especificamente a actuación ao final de todo o párrafo do punto de acordo, en vez de o mesmo, eu nomearía o tramo de camiño seguro Romarigo-Verín, para que conste eso no propio punto de acordo, porque senón queda como un pouco abstracto ou ambiguo. Eu sí que nomearía a actuación dentro do propio punto de acordo. Por iso a min tamén en comisión informativa levoume un pouco a erro. E nada máis, bueno, decir que eu creo que tamén que moitas das propostas que se fan na exposición de motivos incluso deberían de ser estudiadas e integradas no plan de mobilidade, no PEMUS que se está a redactar, que probablemente debería de ter en conta estas actuacións e un camiño seguro que leve ás instalacións deportivas que da zona de Romarigo-Verín. Pola nosa parte, nada máis, estamos de acordo coa proposta. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, o PSOE tamén está de acordo coa proposta, pero sigo mantendo que hai un PEMUS que está feito. Antes o PEMUS era urbano, agora que é para todas as parroquias, eu creo que se tense que utilizar isto, sea camiño seguro, sea camiño vecinal, pois aproveitar ese traballo e facer ejecución aí, porque se empezamos a facer estudios, outras historias, informes, van a pasar 7 meses, 8, 9, 10 e seguimos co mismo. E se o PEMUS avanza como se pretende que avance, pois tendríamos un tiempo ganado, nada máis. Sabemos desde hace que se vota o acordo, pero é certo que coincidimos moito no fondo da moción e moito menos no acordo e un pouco na línea que sí que acaba de expresar o PSOE e incluso fixo Ángela ese comentario, é dicir, estamos totalmente de acordo en convertir ese tramo en camiño seguro, así ten que ser. Non teño claro que o ancho que ten de a parar 100 camiño de bicicleta e todo xunto, pero sí que entendemos o que se quere decir por eso, pero sí que o acordo nos fai entender que queda fora do PEMUS e nós queremos que sexa o PEMUS quen realmente redacte e teña en conta pois en este momento ese espacio, non? O PEMUS xa está sendo participativo, colaborativo, se decide facer a unha empresa, a empresa está facendo as xestións cos equipos implicados en diferentes zonas e nós, pola nosa parte, esperábamos que sexa o PEMUS quen redacte e faga ese traballo de coordinación de poder ter un espazo seguro, non? Un pouco. Ese é o noso punto de vista, entón nos gustaría que en todo caso despois no punto de acordo non la aclaredes un pouquiño máis, ben? É dicir, deixar claro que o fondo completamente estamos de acordo, non? O Partido Popular. Sí, moi boas tardes a todos. Eu, antes de nada, quixera recalcar un pouco, incidir un pouco que dixo Ángela Bugallo, non? Perdón, Ángela Bugallo. Vizoso, perdón. Bueno. En todo caso, incidir, recalcar o que acabas de decir do tema de que aparte deste camiño, que é importante, agora vou a falar del, camiño ou carretera, pois que hai varios camiños e carreteras do Morrazo que están no concello deteriorados e que necesitan urgentemente que se poñan máis a obra para de alguma maneira reformalas, non? En este caso, eu creo que todos sabemos que desde fai anos a carretera, esa carretera en concreto do que é o campo de fútbol hasta Verín, sempre estuvo nun estado calamitoso, hai que reconocelo. Prácticamente, incluso, máis que carretera era un camiño por o estado calamitoso. Baches, ervas por todos os lados, complicado que os deportistas e usuarios poideran acceder ás instalacións. Eu creo que todos sabemos que, hoxe en día, é unha das carreteras máis transitadas do Axuntamento de Cangas.
E, polo tanto, o que comentaba neste caso pois a señora Giraldez, eu creo que hai que, de alguma maneira, pois esforzarse en señalizar e que cada día este máis arransada. En este caso, pois creo que todos miramos tal como está hoxe en día, creo que se cambiou bastante, por fin se arransou esa carretera a cal era imprescindible por o número de deportistas. Vostede fala dos clubs, fala da piscina, pero realmente o que hai que falar tamén é dos miles de persoas que a diario a transitan. Porque a veces falamos, parece que deportistas a diario, tanto deportistas como cidadáns que viven por esa zona. En este caso, nós tamén estamos de acordo, creo que se teñen que tomar máis medidas. Hai un problema moi grave nesa carretera que é na reta do campo de fútbol, pola cal transitan os coches a velocidades, pois tremendas. E o raro, e por suerte, é que nunca haya pasado unha desgracia, porque causas patelas había bastantes. En este caso, estamos de acordo que hai que seguir pois traballando. Neste caso, tamén o que dicía o señor Giraldez, eu tamén sei de xente de que te está protestando por o tema das deficiencias estas da auga e demais, que se están descubrindo. En todo caso, pois, a empresa está aí para que solucione este tipo de temas. E, pois nós tamén vamos a votar a favor, recordando un pouco que tamén hai máis camiños e carreteras en Cangas que hai que tamén botarlle unha man. Nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, vamos a ver, vou intentar aclarar así un pouco as cousas, porque parece que se misturan moitas cousas. Evidentemente, o imprescindible é o PEMUS. Foi precisamente o BNG quen impulsou ese PEMUS desde hai uns anos. Foi precisamente. E traballamos moi duro para que saíra adiante, conseguir a subvención que ademais se perdeu, curiosamente. E traballouse moi duro. É evidente que isto ten que estar e figurar no PEMUS. Que o traballo o fagan os redactores do PEMUS, este traballo conxunto? Ben, estupendo. Non temos ningún problema. Pero que é necesario é que xa se actúe, polo menos en gran parte, deste tramo. Porque agora mesmo está asfaltado. Pero os coches cada vez pasan a máis velocidade. Antes cos buracos non pasaban. Pasaban moito máis a modo, como se di, non? Pero que agora, o estás lisiño, lánzanse. E aí hai moitísimas usuarias e usuarios, e veciños e veciñas, que transitan diariamente por aí. E é moi perigoso. Pero que moi perigoso. É perigoso os rapaces que saen a estampida, eu digo así en estampida, cando saen de adestrar do campo de fútbol. É perigoso cando saen das instalacións do pabillón de Romarigo. É perigoso cando saen de Berín, da piscina, das pistas de atletismo. É dicir, é un tramo moi perigoso. Que ten que estar incluído no PEMUS? Sí, é evidente. Pero que hai que tomar medidas xa, porque aproveitando que xa están feitas estas obras de reposición do firme, e insisto, que xa estaban prosetadas e por fin xa se fixeron, con deficiencias, pero están feitas, e agora cando hai que tomar esas medidas, inda que despois figuren no PEMUS, que o redoten como queiran, que o engadan como queiran, eles teñen a liberdade, porque son os que saben da materia, non nós, evidentemente, para facelo correctamente. Pero que hai que tomar medidas é imprescindible. Por iso, nós non decimos non ao PEMUS, por suposto que non. Ningún traballo a maiores que implique, non. Todo ten que ir ese PEMUS, sí. Pero que este tramo, curiosamente, está agora mesmo sendo moi perigoso para usuarios e usuarias. E máis agora que comezou o curso escolar, que comenzaron moitísimas máis actividades e hai moitísimo máis volumen de rapazada que camiña por esa zona. E non ten seguridade, porque non hai arcén. Non hai ningún tipo de arcén nin medida que poida garantirlle seguridade a toda esta veciñanza que transita por aí. En canto punto, que figure ao final proceder a execución das medidas de actuación do camiño seguro saudable tramo Romarigo-Berín, sin ningún problema. E nomease completamente todo o que o tramo. Non hai ningún problema. Pero nos entendíamos que estaba bastante claro do que estamos a falar, porque unha moción sobre medidas de actuación. Eso figura. Moción sobre medidas de actuación do tramo camiño seguro, e despois ven o punto de acordo. Eso en todas as actas. Vamos, non...
Se queredes especificalo máis, se lle engade, non hai maior problema. O que queremos é que se executen. Pero eses traballos teñen que estar coordinados. E aí ten que estar implicado non só a empresa que redacta o PEMUS, sino todos os departamentos. Aí ten que estar implicada a Policía Local, mobilidade, é dicir, todo isto son traballos que teñen que estar conjuntamente esas áreas traballando con redactores de PEMUS para facer as cousas ben. Quero creer que se están facendo así. E quero creer que se están tendo xuntanzas cos colectivos. E os usuarios e usuarias das instalacións deportivas, tanto con discapacidade, con actividade física de mantemento, clubes, imagino que tendrán contratos con eles tamén. Eu sei de algúns que non, que son usuarios e usuarias de piscina e usuarios e usuarias do pabellón de Romarigo, e ninguén tuvo contrato con eles. Por iso vai un pouco encamiñada esta moción. Necesitamos seguridade nese tramo. E que efectivamente que é necesario moitísimos outros puntos, vamos, mirámoslo todos os días. Claro que son necesarias moitísimas obras, pero en este momento presentamos mocións sobre esta. Para o mes traeremos sobre outra. Só podemos presentar 2 ao mes. Non hai moita opción. Agora o que queremos é garantir a seguridade, como digo, de usuarios, usuarias, veciños e veciñas, porque é un perigo e hai que darlle, evitar eses problemas. E os coches pasan a unha velocidade realmente escandalosa. Nada máis. Turno de palabra da Amante. Turno de palabra do PSOE. Pola nosa parte, nos sigue quedando coxo o acordo. Ben? É dicir, o redacta o proxecto a empresa que fai o PEMUS, o fai os distintos departamentos de servicios municipais, participación dos colectivos, clubes e o procedimento de execución. Ben, quero que quede clarísimo. É dicir, a empresa do PEMUS está en total coordinación coa Policía Local, con Protección Civil, cos membros deste Concello está reunindo e con diferentes colectivos. Os colectivos acordaron aquí que teñen que poñer un representante. Ben? O que si eu me podo comprometer, en todo caso, é que incluso o fagan previo case ao PEMUS, é dicir, que se acerquen, que o valoren antes e que fagamos chegar a proposta previa de rematar. Saben que o PEMUS ten plazo para presentarse ata xaneiro incluído, creo que é febreiro do ano 2022, o que podemos facer é pedirlle un previo desa zona, porque, está sin pintar e si que é certo que é necesario, pero un poquinho está en expensas desta situación. Pero digo, é que sigo sin velo no acordo. Eu quero que apareza no acordo de alguna forma, non sei onde metelo, pero que se meta claro que non son os clubes os veciños. É dicir, eu creo que hai un PEMUS, está redactando un PEMUS nese sentido, creo que sería interesante, non? Eso non quere dicir que se poida facer ese previo e que incluso se presente antes, non? Incluso que o PEMUS. Por parte do PP? Pois nada máis, nós o que queremos é que despois do que creo que vamos a salir daqui todos, pois, voto a favor e para que se faga, pois que realmente se realice esa proposta, porque, como decía Merchi, é importantísimo por a seguridade das persoas que en estes momentos están facendo tanto deporte como para a ciudadanía que vive neses sitios. En todo caso, pois, estamos tamén de acordo. Moitas gracias. Agora, vamos a ver, é que non entendo así como non se entende este punto de acordo, pero vamos a intentar redactalo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a tomar as medidas oportunas, vale? Co obxecto de que no prazo da máis asiña posible, tampouco poñemos prazos, coordine e presente un traballo, podemos eliminar dos distintos departamentos e servicios municipais implicados, vale? Eso sí que podemos sacalo, porque imagino que se estarán todos implicados coa empresa redactora do PEMUS. Eso sí, coa participación de colectivos e clubes nomeados para que participen nos traballos. Tendrán que reunirse co PEMUS. E proceder á execución das medidas de actuación do Camiño Seguro Saudable tramo Romarigo-Verín. Se vos parece así, é o mesmo, o sea, o único que facemos é que se faga ese traballo, que se presente e que se execute. Si se ve a coordinar co PEMUS. Pois con esa mención procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor?
Aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 6 do día, que é o expediente 6.360 da moción do Grupo Municipal BNG sobre o anteproxecto de lei de mellora de xestión do ciclo da auga. Sí, esta teño que leela, disculpademe, pero para que se entere tamén a veciñanza que está na casa, porque é longo, son moitos puntos e é moi importante cada un deles. A Xunta de Galiza sabemos que está a tramitar un novo anteproxecto de lei de mellora do ciclo da auga. Este novo texto ven despois do seu fracaso ao intentar impoñer a conocida como Sogama da Auga, non sei se vos lembrades todos, do ano 2019. O obxectivo deste anteproxecto de lei afástase moitísimo do seu título, xa que nada do seu contido supón ningunha intervención na mellora da xestión do ciclo da auga por parte da Xunta de Galiza. Os obxectivos reais do mesmo poden resumirse en dous: incrementar de xeito importante a carga fiscal da Xunta en relación ao ciclo da auga aos concellos, as entidades de xestión de auga e as usuarias domésticas asimilables, e derivar nas entidades locais, concellos e deputacións, as súas obrigas e competencias. Estes son os dous puntos nos que se podería resumir esta nova lei de augas. Dende a súa chegada á presidencia da Xunta de Galiza en 2009, a actuación do Goberno do PP en relación coa xestión do ciclo da auga caracterizouse pola ausencia de planificación e programación. Galiza non ten elaborado a esta altura, no 2021, ningún plan de xestión integral do ciclo da auga no ámbito das competencias galegas. O Goberno presidido polo señor Feijóo nin tan sequera cumpre coas obrigas legais establecidas en leis elaboradas por el mesmo. Así, non está elaborado o Plan Xeral de Abastecemento, nin o Plan Xeral de Saneamento, pendentes dende a aprobación da Lei de Augas do 2010. Na responsabilidade da Xunta de Regeneración e Saneamento Integral das Rías non se avanzou absolutamente nada a día de hoxe. Está pendentes de sancións da Unión Europea por incumprimento reiterado das súas obrigas en materia de depuración e, sin embargo, carga contra os concellos esas sancións económicas cando eles non fan absolutamente nada. No ano 2013, a Xunta asinou coa FEGAM o Pacto Local da Auga, que tiña como finalidade establecer os criterios tarifarios e de planificación hidráulica cos concellos, facendo referencia ao reparto dos fondos derivados dos ingresos polo canon da auga. Hoxe en día está todo por facer ou incumprido no referente a este pacto da auga, mentres a Xunta segue a impoñer impostos, tasas e obrigas aos concellos. E aquí temos un gran exemplo. O que se ingresa polo canon da auga non se investiu ni un só euro por parte de Augas de Galiza en Cangas, ni un só euro, justificándose co famoso colector que ven de Vigo. Cando nós non estamos utilizando Cangas, non utiliza o colector novo. Nós seguimos utilizando o vello. E, sin embargo, Augas de Galiza reiteradamente nos insisten que con ese investimento xa cubren completamente os investimentos que lle corresponderían a Cangas por ese canon. A precaria situación da planificación e xestión da depuración por parte de Augas de Galicia fai que agora pretendan devolverlle esa responsabilidade aos concellos, 20 anos despois de declarala de interese xeral. Lembrades? Utilizando a modificación e elaboración de novos marcos legais para esquivar as súas propias obrigas, mesmo usando mecanismos de presión impropios dun goberno democrático. Aqueles concellos que non acepten as condicións da Xunta non participarán dos investimentos das obras hidráulicas. E non de broma. Nos últimos 12 anos, a Xunta de Galiza non ten dado ni un paso para ter a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico galego. A mellora da xestión efectiva do ciclo da auga de Galiza precisa dun impulso real a ter a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico galego, non só sobre a banda de Galiza Costa, que é a que ten, xa que o resto do sistema é de competencia estatal, por si non o sabíades. Este anteproxecto de lei pretende implementar o recadado polo canon da auga, coa súa modificación establecendo unha nova cota e sancionando polas perdas das redes de abastecemento ás entidades titulares. De tal xeito, sen que por parte da Xunta de Galiza se teña avanzado na planificación do abastecemento. Como se tratara dunha broma pesada, faino nun ano no que vimos como as empresas eléctricas baleiraban impunemente os encoros galegos para lucrarse a nosa costa. O incremento do canon da auga como procedemento sancionador non é o único tributo que incrementa a Xunta de Galiza. Así, transforma o coeficiente de vertedura en dous novos tributos, o canon de depuración e o canon de colectores. Incrementa o canon de depuración na fórmula de cálculo e introduce a obrigatoriedade do pago dos concellos do canon de depuración pola auga da chuva.
Despois de anos de nula xestón por parte do Goberno galego do sistema de depuración e da escasa colaboración dos concellos na mellora da rede de saneamento, fai pouco, ainda falamos dela aquí, pretende obrigar os municipios a pagar pola depuración da auga de chuvia nas sedas que xestiona a Xunta. Con estes tres cambios fiscais, canon da auga, canon de depuración e canon de colectores, a Xunta multiplica por 3 a carga fiscal actual pola xestión do ciclo da auga, sen que isto supoña ningunha mellora na súa xestión por parte do Goberno galego. O anteproxecto introduce a creación por parte da Xunta de aglomeracións urbanas para depuración, establecendo unha serie de obrigas de planificación e control sen ningún obriga para a Xunta e sen ningunha capacidade de decisión para as entidades locais integrantes. Novamente, a Xunta sustitúe a súa ausencia de planificación pola recarga de novas obrigas aos concellos e ameazas de procedementos sancionadores para os mesmos. Introduce condicións de financiamento e colaboración coas entidades locais en materia de abastecemento e de saneamento arbitrarias, sen ter base nun estudo da realidade da xestión do ciclo da auga, sen ter en conta a capacidade económica dos municipios e sen incluir o esforzo orzamentario que levan feito os concellos nesta materia. Ademais, invade competencias doutras administracións o pretender establecer mediante lei un sistema de financiamento a terzos, diputacións, concellos e Xunta, das infraestructuras hidráulicas dos concellos de menos de 20.000 habitantes. Compre lembrar que nos últimos anos a Xunta estivo recibindo fondos europeos para saneamento e depuración, que foi incapaz de xestionar adecuadamente e que distribuiu no territorio de forma arbitraria e sen ningunha planificación que soportase os criterios de investimento. O anteproxecto tamén introduce un canon de abastecemento para aquelas infraestructuras de abastecemento que xestiona a Xunta. Novamente, este canon non está acompañado de ningún estudo de costes e supón un importante incremento sobre o custo actual. A Xunta segue a introducir tasas nunha lei, evitando desta forma a capacidade de introducir cambios ou acordos por parte das entidades ás que presta o servizo. Hai no anteproxecto de lei unha confusión interesada entre convenio e relación contractual pola prestación dun servicio que terían os concellos con Augas de Galiza como entidade empresarial. A falta de interese por parte da Xunta de chegar a unha aceitada xestión do ciclo da auga tamén se pon de manifesto polo feito de ter exposto as suxestións deste anteproxecto de lei durante o verán, conscientes das dificultades dos concellos para estudalo nesta época e da sociedade en xeral para poder coñecelo. Un interese real por resolver un problema tan grave para Galiza como é a xestión do ciclo da auga precisa unha actuación con altura de miras, con visión de país e con medidas reais para implicar a todos os actores involucrados na súa solución: Xunta, entidades locais, comunidades de augas, empresas, movemento asociativo e persoas usuarias. Por todo exposto, presentamos para o acordo estes puntos. Instar a Xunta de Galiza a paralización da tramitación do anteproxecto de mellora do ciclo integral da auga e a elaboración dunha planificación integral da xestión do ciclo da auga en Galiza. Abrir un marco de negociación con todas as entidades implicadas na xestión do ciclo da auga para a elaboración desta planificación. E instar a Xunta de Galiza a reclamar do Estado a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico da Galiza, non soamente o que xa temos, que é o de costa, sino en todo o sistema hidrolóxico, nada máis. Turno de palabra para Avante. Ben, trasladar despois da exposición de motivos que fixo Giralde sobre este tema, decir que sí que nos parece un tema importante, pero que, bueno, neste momento sí que é certo que temos bastante pouca información e faltou bastante tempo para poder profundizar incluso no propio texto deste anteproxecto. Facer fincapé neste tema, que é un anteproxecto que estivo a exposición pública, creo que se rematou o período, é o anteproxecto de lei. Creo que apenas se presentaron unhas 20 suxerencias na página web da Consellería ese anteproxecto, que aquí neste pleno parece que estamos facendo moitísima alarma con este tema, e así o penso con esta moción, pero bueno, que penso que haberá tempo de presentar alegacións cando si chega a conformarse o proxecto de lei, haberá tempo de alegala, que probablemente o lugar máis idóneo para facelo sexa no propio Parlamento, non no pleno do Concello de Cangas. Trasladar, bueno, o único que puiden así moi por encima ver é advertir que incluso nos anexos ni siquiera a edad de Cangas figura como xestionada pola Xunta, non figura nos anexos. Entón, bueno, nós temos pouca información, por este motivo que nos vamos a abster nesta moción. Nada máis. Turno de palabra para o PSOE.
Pois desde o Grupo Socialista rexeitamos este novo anteproxecto de lei que se está a tramitar a Xunta e por iso vamos a votar a favor da moción do BNG. Este anteproxecto de lei supón un cambio na xestión da auga que atenta contra a autonomía local impoñéndolle tarifas únicas e concretas sin que se teña capacidade de decisión e agravando as perdas na tuberías da rede sin valorar os diferentes problemas de infraestructuras que poden ter os concellos, originándolle asumir costos de moito calibre. Nada máis. Turno de palabra de ACE. Eu quero felicitar aquí ao BNG por presentar esta moción, porque verdadeiramente o tema é de magnitude e de calado, e efectivamente, ademais, invito a que máis alá dun acordo plenario que no Parlamento se dé unha batalla frontal contra a política que en xeral leva a Xunta cos servizos públicos e con elementos de carácter absolutamente básico e vital, como pode ser neste caso da agua. Este é un problema que ten un recorrido gravísimo. Aquí xa se teñen presentado mocións, por exemplo, en Coro, onde se almacenan as augas que abastecen, por exemplo, o Morrazo, e tamén había, naturalmente, nin se sanea, nin se limpa, non se cumpre a legalidade, almacena menos agua da que teria capacidade para almacenar, pásanse polo forro os períodos que marca a legalidade, a potabilizadora é un auténtico escándalo, a Xunta nunca se atreveu a promover un consorcio de aguas e que non dependamos única e exclusivamente que teña competencia Vigo sobre a agua que ven do Verdugo do Itabén, é un auténtico disparate, non é unha política de aguas en absoluto, non? Iso parece demasiado evidente, non? Por lo tanto, ademais, aquí é onde realmente antes se falaba da problemática do ciclo integral de auga en Cangas e volves a poñer de manifesto que a Xunta só pode entender este tipo de cuestións, como pode ocurrir co liso ou co sector eléctrico, para beneficiar as grandes empresas. É obvio, non? Quen controla, quen promove este tipo de actuacións, que dificultades pon a administración para que non se podan promover empresas públicas. É que aquí nunca se fala de políticas. O camiño está mal, sí, pero ten o Concello capacidade económica. Que pinta a Diputación? Que pinta a propia Xunta con unhas políticas de asfixia solamente actuando naqueles concellos onde efectivamente son da súa cor política? Por lo tanto, eu creo que sí, que esta moción é totalmente oportuna e na forma e no fondo considero que hai que apoiala e que, xa digo, trasladar a batalla ao Parlamento e á sociedade, nada máis. Turno de palabra para o PP. Ben, esta moción pois é unha crítica clara a un texto dun anteproxecto. Estamos falando de un texto que vai a sufrir modificacións seguramente. Entonces, disparar antes de que se peche me parece un pouco precipitado. Ainda non está o texto pechado e decimos xa non sirve. E despois, na exposición de motivos, establecense afirmacións no propio texto que non son de todo certas. En concreto, baseanse moito nas alegacións que presentou a FEGAN sobre temas de novas tarifas e outras cuestións como autonomía local ou o tema de colaboración, convenio, contrato, e xa foron respostadas e demostraron a FEGAN que había imprecisións por parte da FEGAN nas alegacións. A primeira é clara é que non se crean novas taxas o que se sustituyen. E vamos a explicar un pouco o que plantea de forma global o anteproxecto, que seguro que vai a ter modificacións. A Augas de Galicia lle ofrece voluntariamente a todos os concellos de Galicia que queiran que lle exploten o servicio das redes de saneamento e as depuradoras, as sedales. Voluntaria. O Concello non está obligado para nada. Céntrase, sobre todo, neste anteproxecto nos municipios de 20.000 habitantes. E por que nos de 20.000? Non é unha cuestión maladí, senón porque hai a Lei de Bases de Réximen Local para os municipios de menos de 20.000 habitantes, dalle capacidade para as axudas a eses concellos dos servicios básicos, da prestación de servicios básicos, as diputacións provinciais e máis a Xunta de Galicia de axudarlle a prestar eses servicios. Entonces, cada vez Cangas tópase máis o marxen deste texto. Por iso nos extraña tamén que se traia aquí este debate, senón que é un debate puramente parlamentario, porque afecta
a moitos concellos. Despois, por outro lado, falan de que non hubo negociación ni nada. É dicir, desde o ano 2013 está o pacto do, como se chama, vamos a ver, o pacto local da auga con distintos partícipes nesas mesas. Se hubo decenas de comisións. E en base ás conclusións desas comisións se empezou a redactar este anteproxecto, en concreto a FEGAN. E hai un ente que en ningún momento quiso participar nese pacto local do auga, que é moi necesario que participe. E iso ven a conclusión o punto terceiro, que en certa maneira sería o único punto que aceptaríamos de votar a favor. É dicir, a Conferencia Hidrográfica Miño-Sil, que é fundamental nesta materia, se negou de forma reiterada a participar nas reunións da Comisión do Pacto Local da Agua, en decenas de ocasións. É dicir, é fundamental que esa conferencia hidrográfica participe, e non é lóxico que estén facendo oídos sordos a un problema desa gravidade, porque desde Santiago equivocaránse ou non, pero se intentan facer cousas, pero que desde a conferencia hidrográfica cara aos concellos que están afectados por elas non deixan facer absolutamente nada. É máis grave, miraron para outro lado co baleirado dos embalses, que aí está a proba. En segundo lugar, falar de que non existen novas tasas. Se hoxe en día o Concello de Cangas decidira que a edar de entregarlle a dar de Balea, por exemplo, máis a rede de saneamento ou a Augas de Galicia, en base a este anteproxecto de lei, non se cobraría un céntimo máis aos veciños. O que cobraría, o que estaría cobrando ahora o Concello por a tarifa fixa de saneamento, de depuración, pasaría a cobrar Augas de Galicia, pero seguiría sendo o mesmo. E iso demostra con números Augas de Galicia por parte dos 7 concellos que teñen explotadas as súas depuradoras neste momento. Se falaba o señor Abalo, concellos afín, podolle dicir que a maioría dos concellos que están explotadas as súas estacións depuradoras son de cores políticos diferentes ao Partido Popular. Ben, nos falamos de que non hubo unilateralidade, que non hubo ocultamento, porque se dá a condición de que o plazo de alegación se ampliou en 2 ocasións, unha hasta o 15 de setembro e a petición da FEGAN fíxose unha segunda ampliación ata o 8 de outubro, para que a FEGAN pudera estudiar con calma e presentar as alegacións. Nos decimos que o primeiro punto non entendemos por que se solicita abrir un marco de negociación, pois se leva negociado desde o ano 2013 este tema, e en terceiro lugar, pois sí, estaríamos de acordo, pero temos unha dúbida que queremos ler con calma o texto, que é en materia de autonomía local. Aí sí que nós temos dúbidas de que pode suceder ou non suceder. Por iso nos vamos a abster neste punto. Turno de palabra para o BNG. Perdón. Vou intentar respostar. A ver, isto estivo en exposición pública, vale? Evidentemente o BNG estudiou o documento, é un anteproxecto, efectivamente, pero é un anteproxecto que vai a dar pé a continuar o trámite. Por iso queremos a paralización agora, porque tal e como se presentou este anteproxecto que estuvo, como digo, en exposición pública, e nós presentamos, o BNG presentou as súas propias conclusións sobre este documento, se permitimos que continúe e non o paralizamos nestes momentos, sin facer unha planificación integral da xestión do ciclo da auga, estamos permitindo que se cheguen alegacións que o Partido Popular, con súa ampla maioría no Parlamento galego, rexeite completamente. E estaría en marcha unha nova lei de augas de Galiza que non satisface nin dá solucións, el mesmo está poñendo moitísimos problemas na xestión do ciclo da auga. Por iso temos que paralizala agora, que está en anteproxecto. Agora. E por iso lle pedimos a cada concello deste país que intente aprobar isto para que se paralice este anteproxecto. Se o deixamos continuar o Partido Popular, aprobará con maioría absoluta, que para iso ya ten. E vou intentar desmontar algunhas das mentiras que dixo agora o señor, mentiras ou falsas verdades. Di o representante do Partido Popular que non se incrementa nada. Sí, se incrementa. Vamos a ver. Hai unha modificación, hai tres cambios fiscais evidentes neste anteproxecto. É o canon da auga, o canon de depuración e o cambio de colectores que a Xunta multiplica por 3 a carga fiscal. Vamos a ver, supón, intento resumilo moi resumido, que intentamos facer neste texto,
é moi ampla, evidentemente a lei, aquí van 10 puntos, pero para resumilo ben, incremento recaudado polo canon da auga coa súa modificación establecendo unha nova cota e sancionando polas perdas das redes de abastecemento ás entidades titulares. Iso non existía antes. Falaba vostede que isto desde o ano 2013 que se asinou coa FEGAN o Pacto Local da Auga. Ben, hoxe en día está todo por facer ou incumprido dese famoso Pacto da Auga do 2013. Todo por facer ou incumprido. E nos traen agora un anteproxecto de lei. Nos últimos 12 anos non se deu nem un só paso para ter competencias sobre a totalidade do sistema hidrolóxico. Agora que se puso de moda falar do baleirado dos encoros, vale? Porque iso que digo, parece que está de moda. Non, isto levan facendo yo anos as grandes empresas. E agora que a xente protesta e di que é o que está pasando con ese baleirado de enconos, con este encarecemento do prezo da luz, cando eles están arruinando os nosos ríos, están aproveitándose dos nosos recursos, baleiran os encoros en que incrementan o prezo da luz. Agora é cando o Partido Popular, o señor Feijóo, sae dicindo, que problema gordo temos, as empresas se están poñendo e nos están baleirando os encoros, vamos a poñer a enfadarnos. Pero non fixo nada. Saír en declaracións públicas, saír nos medios, pero non fixo absolutamente nada. Todos aqueles concellos que non acepten as condicións da Xunta, é curioso, pois non van participar nos investimentos das obras hidráulicas. O sea, que están obrigando os concellos a aceptar as súas propias condicións. A Edar de Cangas sai moitos anos que o BNG dixo que tiña que ser xestionada pola Xunta de Galiza. Moitos anos. E insistimos niso, Pero resulta que, se agora a Xunta de Galiza tivera a xestión desa Edar da Edar de Cangas, pois teríamos un novo canon. Teríamos que pagar e obrigar os municipios a pagar pola depuración da auga da chuva que entra nesas Edar. Eso figura tal cual no texto. Léanse, señor Millán, digo yo de verdade, léase o anteproxecto, a min costoume moitísimo lelo, Lelo nos compañeiros do Parlamento Galego, evidentemente, os que levan o tema. Eu tamén o lín porque xa que tiñamos que traer a pleno, ler, preparar estes textos, ver que tipo de puntos podíamos traer para puntos de acordo, había que lelo. É moi complexo, pero efectivamente están incrementándonos, modificando os cambios fiscais, tres cambios fiscais moi importantes. A Sedar que xestiona a Xunta lle vai cobrar pola auga da chuva que entra, porque non hai un sistema de pluviais que tiña que facer a Xunta de Galiza cando tiña que investir nos concellos e axudar ao sistema de separativo que nos non temos, evidentemente, nin a maioría dos concellos galegos. Parece unha broma. Digo, hai que paralizar agora, porque se permitimos que continúe, se se permiten despois presentar alegacións, o Partido Popular vai rexeitar todas e cada unha das alegacións que se presenten e aprobará a lei para o seu capricho persoal, vamos a decirlo así, nada máis. Turno de palabra para Avante. Nada. Turno de palabra para o PSOE. Nada. Sí, moi breve. Pensar que isto non vai a repercutir negativamente para os concellos igual que creen nos Reis Magos. Volvo a insistir que para que non este moi metido no asunto, que coller como referencia a xestión do que é o tratamento do liso por parte de Sogama, concertado todo este negocio con Naturi, pensar que efectivamente a Xunta vai a buscar intereses públicos, nin está cumplindo as directivas da Unión Europea, nin desde logo está aplicando a economía circular. E co tema da agua, iso vai a seguir a mentalidade que estos son negocios puros e duros, é o que está pasando igual no sector eléctrico, con unhas concesións absolutamente delirantes, e, polo tanto, cada un que vote en que o que queira, para nós está moi claro, nada máis. Turno de palabra para o PP. Sí, analizar dúas cuestións. Non é, señora Valo, non é cuestión de ver outros servicios. O servicio da agua, hai certos municipios que xa están prestados por Augas de Galicia, de explotación de depuradoras, en concreto municipios como Astrada, Vilagarcía, Gondomar e Nigrán, e pódelle preguntar se teñen problemas ou teñen deficiencias. Non hai que ir a outras cuestións. E non son, tres deles non son de acordo ao Partido Popular, como acusou vostede. Decirlle, señora Giraldez, en concreto, fíxoselle un estudio a Vilagarcía coas tarifas que veñen no anteproxecto, coas propostas de tarifas que veñen no anteproxecto, e co que está cobrando Vilagarcía ahora. Prácticamente, mire, explícolle, en abastecemento,
O total de abastecemento para unha vivenda que consuma unha media de 10 metros cúbicos ao mes, o Concello de Vilagarcía cobra nestes momentos, con todas as tarifas, 15,54. Coa aplicación das tasas que poría Aguas de Galicia, si Vilagarcía continúa con eles, o mesmo, 15,54. Depuración, estaríamos falando de 10,79 un e 10,80 outro, prácticamente o mismo. E saneamento, 9,575 e 9,475 outro. É dicir, isto é aplicando todas as tarifas e demóstranse coas cifras. É dicir, non crean novas unidades tributarias, utilizan as mismas que existen, como se foran Cangas. En Cangas temos un fixo un variable de abastecemento, un fixo un variable de saneamento e un fixo un variable de depuración. Eles farían o mesmo en caso de que explotaran eles o servicio a petición dos concellos. Non é unha imposición nin unha obligación. E despois, en canto ás inversións, hai que diferenciar os municipios, como dicen antes, de máis de 20.000 habitantes, que non poderían entrar nese programa, e as de menos de 20.000 habitantes. Por iso Cangas, neste proceso, estaría un pouco marxen. Pero, bueno, volvo a repetir, nós seguimos tendo algunhas dúbidas sobre este texto e, ao mellor, para non precipitarnos, vámonos a abster neste tema. Para peche da posición. Sí, remato e vou a ser moi breve. Moi breve. Unha das variantes, señor Millán, transforma o coeficiente de vertedura en dous novos tributos. O canon de depuración e o canon de colectores. Non sei se o leu vostede. E non estábamos falando, non sei quen fixo ese estudo de Vilagarcía. Non o sei. Non teño datos de quen fixo un estudo de Vilagarcía. Eu non o teño. Eu non o teño. Ni o mirei, ni me interesa. Porque estamos falando de moitas máis cousas que dos tributos. Estamos falando da xestión do ciclo integral da auga en Galiza. De toda a xestión en Coros. O sistema hidrolóxico galego, que sexa propio galego. Estamos falando de que non se deron pasos para que a totalidade do sistema hidrolóxico estivera depurado. A depuración das rías. Estamos falando das multas que temos da Unión Europea. Estamos falando dunha amplísima información que non é única e exclusivamente o tributo que paga Vilagarcía, ou que podería pagar. Como digo, transforma ese coeficiente de vertedura en dous novos. Por lo tanto, xa existen novos, vale? O canon de colectores. A mí ese me sona a chiste. E o cálculo, ademais, introduce a obrigatoriedade de pago dos concellos do canon de depuración pola auga da chuva. Iso vostede non nomeou. E sí que figura, moi claro. Por lo tanto, se non paralizamos agora isto, e se comeza con unha elaboración dunha planificación integral da xestión do ciclo da auga en Galiza, isto vai a ser o conto de nunca acabar. Pasarán anos e seguiremos coas rías contaminadas, cos encoros validados polas grandes empresas eléctricas, e seguiremos tendo tantísimos problemas como temos ata agora. Se non paralizamos e facemos unha lei e un anteproxecto ben feito, vamos a seguir como estábamos ou pior. E lembrolle, o Partido Popular, o señor Feijóo, moito saiu en prensa agora enfadado co tema dos encoros, pero desde 2013 que se fixo o pacto da auga, coa FEGAM, nada se moveu e todo se incumpriu. Solamente lembro iso. Procedemos entón á votación da moción do BNG. Votos en contra? Abstencións? 6, 8. Votos a favor? Dezaprol. Aprobada. Con 8 abstencións. Procedemos á lectura do punto 7 do día. Expediente 6.357, moción do Grupo do PP sobre facturas de actuación medioambientais e de promoción turística de Cangas. Turno de palabra para o PP. Sí. Moi boas noites a todas e a todos. Falaban vostedes no primeiro punto da orde do día de facturas sen procedemento. Bueno, pois aquí traemos, cando menos que coñecemos, porque están no rexistro deste Concello, cando menos 5 facturas sin procedemento. Empezaremos dicindo, bueno, que claro que foi un verán histórico para a praia de Rodeira. Primeiro, eses reiterados verquidos, ese
suposto delito ambiental de explanación dunha parte, e agora resulta que, para concluir ese verán glorioso, pois preséntanos no rexistro deste Concello unha serie de facturas por unhas estacas que debían ser de ouro. Si a ese esperpento do que foi, a expulsión de 2 concelleiros de goberno por ese, insisto, suposto delito ambiental, que quieran velo ou non, ou intenten darlle a volta como queiran, a realidade é que esas obras de explanación foron autorizadas pola señora Portas e sabía claramente para o que era, porque aí están os documentos. Agora xúntaselle o que foi esa factura por a cal se pagan 16.300, ou se van a pagar 16.335 por unha corda e pouco máis de 20 estacas. Xa me dirán como se pode definir isto. Pois, sencillamente, como un escándalo. Que pasaría se estuvera no goberno do Partido Popular? Pois algúns destes fenómenos que defenden os sectores públicos pois estarían na rúa. Insisto, páganse 16.335 euros por unha corda e aproximadamente pouco máis de 20 estacas. E simúlase un contrato ficticio con 3 ofertas, por certo. O día 6 de xullo, este grupo municipal presenta no rexistro deste Concello, coa firma dos 7 concelleiros do noso grupo municipal, un escrito onde solicitamos a copia do expediente administrativo onde figuren os permisos necesarios de costas e copia das actuacións que se van a cometer neste espazo natural e o fin das mesmas. Curiosamente, se nos entrega antes do pleno, ou pouco antes do pleno, un escrito onde figura estes perpentos de presuposto. Isto é unha vergoña que se acepte, porque este papel, peche perimetral, mire cales son os presupostos, peche perimetral dunhas playa de Rodeira. Ni o firma nadie, ni está registrado. Esta é unha das ofertas. Entendemos que seguramente foron presentadas pola mesma empresa, seguramente, porque polo tipo de letra e demais. Ben, e se adxudica, curiosamente, a unha empresa de Pontevedra que está traballando pois, nas obras da Galiña Azul e, curiosamente, despois de ter a señora Portas a reunión cos directores de colexio, ao día seguinte, traballadores desa empresa se presentan nos distintos colexios para, a ver que é o que necesitaban para executar esas obras. Que casualidade, verdad? Que casualidade. Ben, pois en procedimento para ofertar onde están as invitacións a estas 3 empresas. Iso é o primeiro que ten que ter para facer un contrato menor. Onde están esas invitacións? Non existen, evidentemente. Que técnico verifica a realidade deste orzamento? Que técnico municipal? Pois parece ser que ningún. Onde está a memoria coas distintas unidades de obra, prezos unitarios, tal e como exixe a lei? Non existe, evidentemente. Insisto, prezo de ouro e incumprindo o procedimento legal. Por suposto, se noutros éramos aquí a pleno, pasaría como o tema do saneamento, aínda que algúns lle zumben as orellas. Ben, e se isto non chega, porque non só foi o Partido Popular de Cangas, sospeitábamos, que era un rumor que estaba na calle, sigue estando, desa asesoría de imaxe. Foron os seus socios, porque no fondo siguen sendo socios, e seguramente seguirán sendo socios da señora Portas, quenes públicamente denuncian o que sospeitábamos moitas persoas dende fai tempo. Vostedes camuflan as facturas de distintos medios tan influentes no panorama informativo como el noticiero.gal ou A Coruña na rede.gal
por promoción turística e mesmo se atreven a pagar por unha suposta promoción e xestión do tecido local, que queremos onde están eses traballos, queremos conocelos, temos curiosidade por saber eses traballos sobre ese estudio e promoción e xestión do tecido local. Que técnico municipal certifica eso que se fixo? En definitiva, o que propoñemos aquí ao pleno da corporación é instar o goberno municipal a remitir, aquí había un erro, que se nos comeu unha frase importante, a remitir aos distintos grupos políticos que conformamos a corporación no prazo de 15 días, porque supoño que aquí 15 días será máis que suficiente, porque como existen todos estes tipos de contratos e papeles, pois non debe haber ningún problema. Copias das facturas e dos traballos antes citados, coa firma do técnico municipal que avale a veracidade deses traballos, o que se fai referencia nas distintas facturas, que curiosamente podo ler aquí alguna, mire, sí, vou rematando, por suposto, non teña problema, señora Portas, que me sobrará o tempo. Pois, para promoción e turismo, banner no noticiero galego, contratado dende a alcaldía, adxudicado dende a alcaldía, outro, banner en páxina principal mes de xuño, e logo hai outro do mes de maio, é dicir, quero dicir que isto ten unha periodicidade clara, insisto, queremos conocer eses traballos, queremos que se nos remitan copia de todas esas facturas, porque as facturas, supoño que para aceptalas aquí no Concello, pois terán que ter esas unidades de obra e un precio unitario cada unidade de obra. Así como os correspondentes expedientes de contratación, si existen, ou son contrafacturas, co informe, por suposto, de legalidade dos mesmos de Secretaría e intervención que entendemos deben acompañar a eses gastos. De momento, nada máis. Perdón. Turno de palabra davante. Ben, eu quixera decir que pola nosa banda este é un asunto que se leva en riba da mesa pois varias semanas falándose deste tema. Presentamos pola nosa conta tamén avante, a través do Rexistro do Concello, presentamos unha instancia solicitando información sobre este tema. Entendemos que para aclarar o tema a única maneira de saber se estas acusacións son certas ou non, ou de ampliar información é tendo a documentación oficial, por iso presentamos esa instancia solicitando a intervención que se facilitase a relación de facturas co concepto e a descripción da factura en sí de certas empresas, non as vou a nomear aquí, a razón social desas empresas, para coñecer en que consisten eses pagos que se están a realizar de maneira continuada a esas empresas. Pola nosa parte, nós non tuvemos ningún tipo de resposta en relación a esa instancia que se presentou a principios do mes de outubro. Creo que a día de hoxe xa é unha cuestión de transparencia, de ser transparentes con este tema, e se realmente a señora alcaldesa ten tanta seguridade de que non hai ningún tipo de problema como asegurou no último pleno, creo que é de recibo compartir con todos os grupos municipais o expediente e as facturas que acrediten eses traballos, porque moito me temo que, como se está a decir aquí, moitas delas son facturas sen ningún tipo de procedimento, como falábamos ao principio do pleno, e que pase o mellor que eu creo que é necesario aclarar o tema e para poder nos ter certeza sobre o que estamos a falar. Por agora, nada máis. Turno de palabra para o Benega. Bueno, nós imos absternos porque parecenos que queda aquí, unhas acusacións que non son un pouco, non sei, atrevidas. Consideramos de que a forma de traballar este goberno, de improvisar, de coller o das estacas, eu supoño que foi esa premio de facelo rápido que non se mirou nin o precio, imagino, vamos. Parécenos que esas outras facturas
non son unhas grandes facturas, simplemente tampouco non entendemos moi ben de que son, pero non nos parece que sea máis importante que outras cousas que xa se falaron aquí no primeiro punto, de que, bueno, hai que cambiar as formas de gobernar. Turno de palabra para o PSOE. Bueno, en primer lugar, señor Sotelo, o que o Grupo Socialista é ou que queira ser, non é quen vostede de dicirnos o que queremos nós que seamos. Solo lle quero pedir un favor, que polo menos respete a este grupo como nós respetamos o seu. E, en segundo lugar, o das facturas, nós non estamos gobernando, nós non denunciamos nada, nós solamente preguntamos, e, por lo tanto, non poña palabras nos demais que eu non dixe. Eu fixen unha pregunta se certas empresas traballaban para este ayuntamiento, na máis. Bueno, primeiro non me vou a meter no que precede nas formas, no corpo da moción. Me parece algúns comentarios un poquinho falta de respeto, non solamente ao goberno actual, sino ao goberno que creamos fai un ano. Ben, podes gustarlle máis ou non gustarlle menos, ben, pero xa estamos un poquinho co de goberniño e estas cousiñas tamén xa estamos un pouco cansadiños. Se disto vai de rima, pois vámoslo facer así, ben. Despois, o repito, o reitero e o digo da forma que faga falta. Claro, aquí do que se trata é vamos votando, que algo vai quedando, non? Ben, pide unhas facturas que vostedes nomean con número de barra e número de entrada. O sea, é que lle prometo que ni siquiera eu as tiña tan controladas. Co cual, pide unhas facturas que aquí coñecen no corpo de asunto, que non o coñeza, pon factura 2021/624, factura 2021/879, e no acordo está pedindo as facturas, que se hasta teñen un número seguro que as teñen, non? Aquí se lle deu acceso a todo o mundo os expedientes que pediron desde o primer día a calquer expediente. E aquí teño o secretario que recibe a orden e el dá o acceso ao expediente a non ser que a mí se me pida expresamente. Ben, eso hai que aclararlo e en todo caso é o secretario quen fai o acceso ao expediente. A veces se demora, outras veces non se demora. É certo que temos o interventor de baixa desde fai un mes e ao mellor eso é o que produce non dar acceso, pero xa lles digo que sempre se dou acceso desde o primer día a todos os expedientes. Ben? Vamos a matizar partes, porque eu creo que é importante, isto vamos por partes, non? É dicir, o PP confunde a factura de destrozo coa da recuperación, ben? E se non é confusión, pois é premeditación, ben? Esquécense das cousas do problema que foi o que xenerou ese gasto, ben? Na prensa, e ainda se pode atopar, se reitera e se solicita de forma continuada a subsanación do mal feito. E en ese expediente que vostedes din que non compartín con vostedes e que vostedes están no expediente, ben poden ler unha notificación de Costas de Galicia, que eu teño aquí presente, porque é obvio que parece que a única que ten que traer papeles para demostrar todos os plenos, o que vostedes din, non en contra do que vostedes din, requiren de forma urxente que acatemos e arreglemos e volvamos o que sucedeu na playa de Rodeira. Ben, e en ese expediente no que vostedes din que non teñen acceso, esta alcaldesa solicita instruccións para o cumprimento do requerimento a Costas, solicitude de instrucción que propio Costas e incluso colectivos medioambientales de Cangas asistimos a unha reunión para ver como os resolvíamos e como repartíamos as competencias nesa resolución. Nese escrito de Costas, o di claro, moi claro, di a urxencia, neste caso do procedimento de resolver ese peche. Ben? A raíz de aí, o que se fai certamente é pedir 3 orzamentos, moito máis do que teñen pedido vostedes cando gobernaban, 3 orzamentos, ben, moito máis do que vostedes teñen pedido, donde se lle entrega simplemente a unha empresa que pon o menor precio. Ben? Eso todo está no expediente. Ben?
Os pasos foron todos, completamente todos, coordenados coa Xefatura Provincial de Costas e aí o teñen, ben? Porque este intento de cierre da duna se intentou facer cunha empresa que traballa exclusivamente para Costas, que foi Seaga, que así foi como lle fixemos transmitir a Costas, pero en aquel momento carecían de orzamento para poder cubrirles esa parte. Entón, a responsabilidade do Concello iba a ser cerrar a duna para que ninguén a puidera pisar e eles tiñan a responsabilidade de repoblar coa vegetación se non se recupera. Ben, que esa fase que está facendo en este momento Costas. Como isto non chega, e vexo que non chega, facer daño gratuito a empresas nas cales cobran por un traballo que realizan, ben, me parece tamén bastante dudoso. Ben? E vamos a comentar. O 9 de marzo do 2021, en este Concello, e debido xustamente a situación desas facturas que vostedes denuncian no primer punto, se crea a Central de Compras. Ben, unha central de compras que é un contrato que mesa de contratos menores ou mesa de contratos maiores, dependendo do día, están presentes o secretario e as técnicas responsables ben de contratos maiores e contratos menores. Ben, vale. A Escola Infantil da Choupana, coordinada co consorcio, e ben a gusto coas negociacións que estamos levando co consorcio, ben, se toma a decisión que a obra vai levar directamente o Concello de Cangas, se mete a obra, o proxecto, xa lle digo, feito por parte do consorcio partido político do PP, con este Concello facemos o proxecto e se presenta na mesa de contratación. Nesa mesa de contratación se presentan 6 ofertas. Nesa mesa de contratación está o secretario, aquí presento ao meu lado, e a técnica ou técnicos de contratación, ademais de máis persoal do Concello. E en esa mesa de contratación, e o quero decir porque sí que sale en algún medio, me parece un pouco xa por encima virarlle un poquinho a corda, se presentan 6 ofertas donde as empresas son de Vilagarcía, Silleda, Vigo, Pontevedra, Coruña e Porriño. Ben? E se lle dá a empresa con menos precio. Pero claro, non se dan conta desas empresas que repiten e se pasan dos contratos menores hasta un punto que casi son maiores, pero resulta que non había ni 3 contratos, ni 3 ofertas, ni un contrato menor. Esas non son importantes, solamente as que fade a señora Portas. Ben, pois lle digo unha cousa. Levamos 2 anos de goberno e cada ano 2 obras maiores nas escolas infantiles. E, sinceramente, esa é a parte importante. E controlados os 2 expedientes, yo digo así, por intervención e secretaría, con eles presentes e con levantamento de actas desa mesa de contratación. Ben, desa mesa de contratación. Co cual, está aí para poder ver. Traballaremos e seguiremos traballando na participación e na cooperación en todos os sentidos. En a mesma línea, con todas as facturas. Lle recordo, que non o sepa, ben, completamente todas as facturas de publicidade e de promoción deste Concello están na partida de alcaldía. Completamente todas, independentemente de que área. E lle recordo unha cousa. Vostede dixo que tiña asesoramento de imaxe, non promoción do pobo de Cangas. Vostede me dixo que estaba pagando facturas de asesoramento de imaxe. Ben, non de promoción do pobo. Lle vou recordar, lle vou decir. Na partida a que nos referimos, ben, no ano 2019 se pagou por promoción e publicidade 21.000 euros. 21.086, vou non dicir exacto. No ano 2020 se pagaron 11.824 euros. Ben, e no ano no que estamos pagamos 9.400 euros en publicidade. 9.400 euros en publicidade, ben, e promoción do Concello. Exactamente co mesmo procedimento que se fixo en outros momentos, para o que supón as partidas de publicidade. Ben? Quero recordarlles que para un Concello de 27.000 habitantes supón un 0,0006 de orzamento, é unha partida orzamentaria que consta aí, ben, e que ademais está regulada e marcada ca ordenación interna. É dicir, non hai máis. Ben? Se incluso queren ler a lei, a orden da lei, onde marca a parte da obligación da promoción do Concello,
eu sei que a saben, non fai falta que eu ya repita e a non me vou a meter. Pero sí que quero lerlle unha parte, que é no 70.3, ben, que creo que é bastante caído en este momento. Así mesmo, as entidades locais, especialmente os municipios, deberán impulsar a utilización interactiva das tecnoloxías de información veraz por calquer medio de difusión na promoción dos seus propios concellos. Veraz. Verá? Verdad? Veraz. Ben. Falan aquí de contratos que ni siquiera teñen reparo. Cando un contrato ni siquiera ten reparo é que ten todos os informes acaídos no expediente. Ben, simplemente. E se o PP lle interesa estrangular esta acción de goberno, de verdade vou seguir loitando para non facelo. Mire, lle conto unha cousa. Para non levar a central de compras calquer proxecto, temos que ter un valor. Ben? E eu me atopo con que xustamente cando collo a área ou diferentes áreas, me atopo con que unha visita ás escolas e os tempos os equivocou, atopome con que as escolas están nunha situación bastante, deficitarias de necesidades e de obras. Ben? E a única forma que temos de valorar, ben, porque os técnicos do Concello, e como recordaron no primer punto, e o reiteraron, temos moita menos plantilla da que deberíamos ter, e non quero remitirme por que será, porque creo que vostedes teñen bastante que ver. Nos habitualmente pedimos un orzamento a alguén, é algo que se fai en todos os traballos que se fan, ben, valoramos obras dependendo do que está, e depois se leva a central de compras. Ben, eso se fai sempre. O que se está facendo nos colexios, ben, non é unha valoración económica para darlle pola porta de atrás a ningunha empresa ese traballo, ben, sino que está facendo unha valoración de todo o que sucede. E sabe por que estamos facendo unha valoración? Porque hai patios que teñen un problema de seguridade e que así nos trasladan as AMPAs. Porque a reunión cos mestres foi a última, non a primeira. Ben? Non foi a primeira. E eses informes de inspección de cada escola se están facendo, se foron feitos previos a esa reunión cos mestres. Ben? Curioso, non? Porque moitas facturas, moito significativo tema, pero non se controlan certos contratos. O digo reiterar, de certas empresas, de forma reiterada, donde pasan certamente valores de contratos menores, ¿no? Bueno, pues a lo mejor habrá que preguntarse por qué. Eso creo que sería bastante importante para señalar. Turno de palabra para o PP. Ben, mire, señora Portas, non debía atención nin con costas, nin con obras da Galiña Azul, nin que se lle fai daño gratuito por un traballo que realiza unha empresa que está perfectamente coordinada co consorcio a gusto. Mire, pero se vostede está coordinado co consorcio, por que non lle quedou máis remedio? Polas sentencias que tivo. Ou xa non se lembra do que fixo vostede, porque era concelleira, cando denunciaba, hasta que hubo unha sentencia, tuveron que tragar, e parte do pago que lle deben ao consorcio, pois tiveron que emplealo nesas obras. Mire, quen é que fai? Foi algún traballador municipal o que fixo as inspeccións nos colexios? Non. Foron membros dunha empresa. Ao día seguinte de vostede estar reunido aquí cos directores. Mire, e por que non se levou adiante esa actuación a través desa empresa? Porque os técnicos municipales se negaron a firmar o que vostede quería facer. Mire, insisto, se esa empresa ou esas empresas dese grupo empresarial foron contratadas vía contrato menor, bueno, pois hai que seguir uns pasos. Vostede falaba de que tiña 11.000 euros para publicidade. Por suposto que non será moito, non o discuto, pero vostede, en estas 5 empresas, creo recordar que leva máis de 5.000 euros gastados, ou nestas 5 que non temos as facturas, e por eso presentamos isto aquí. Nós temos copia do rexistro de entrada no Concello, e o señor secretario nos entregou, bueno, documentación por dicilo, esta semana, cando nós a requerimos o 6 de xullo, o 6, e nos entregan, bueno, que será o que teñen vostedes. Este é un presuposto. Hombre, isto é un presuposto para dar a risa, así de claro. Ben, se vostede, que divagou moito
pero non se ciñeu o que estamos aquí debatindo, se vostede considera xusto que se paguen 16.000 euros por unhas estacas e menos de 1.000 metros de corda, porque creo que son 600 e pico, 16.000 euros. A canto sale o metro de corda? A canto salen esas estacas de ouro? Por que se pagan mensualmente e de forma reiterada esas facturas en concreto a dúas empresas? Donde está ese traballo sobre o tecido local? Enséñoo. Nós non o temos, nin creo que o teña nadie. Non o teña nadie porque non existe. E, entre outras cousas, van a facer publicidade do pobo de Cangas nun medio que ni Dios coñece da Coruña. Bueno, a concelleira tampouco o coñece, a concelleira de turismo, iso polo menos foi o que dixo hoxe. Pero nin a concelleira, nin nadie, porque eu intentei buscalo e eu non fui capaz. Seguramente que teño un ordenador xa un pouco anticuado. En definitiva, fagan vostedes o que queiran, nós o que estamos a pedir aquí, temos as dúdas que temos, hai, mire, nas bases de execución do orzamento do 2020, bueno, pois figuran como se debe facer as fases de xestión do estado de gastos, a retención de crédito, a autorización do gasto, disposición ou compromiso do gasto, todos eses pasos hai que facelos. E vostedes non fixeron ningún. Insisto, bueno, diga o que queira, divago o que queira con Costas, que se Costas obligoulle a facer, a delimitar eso, pero non obligou a pagar 16.000 euros. Non obligou. Porque iso é escandaloso, que se gasten 16.335 euros por unhas estacas e unha corda, cando as estradas, bueno, calquer camiño están a monte. Cando Cangas está a monte, vostede se permite o lujo de pagarlle 16.335 euros por unhas estacas e unha corda. En fin, divague o que divague, nós vamos a seguir exixindo que se nos entregue esa documentación, porque, insisto, nós non temos as facturas. O único que temos é o rexistro de entrada, donde pon, por suposto, que foi esa famosa promoción que vostede pretende facer a través dun medio tan coñecido como Noticiero Galego, pon publicidade contratada dende a alcaldía. E é unha publicidade periódica que se fai nun medio que, por certo, nin os da Coruña, e lle podo asegurar, o coñecen. De momento, nada máis. Turno de palabra para Avante. Ben, eu reitero a miña intervención anterior tamén. Bueno, insisto no punto de acordo da moción, fala de compartir información sobre as facturas e os traballos que se realizaron en 15 días con todos os grupos, co cal nos vamos a apoiar a moción, porque nós tamén presentamos unha instancia na que non foi contestada aínda a día de hoxe. Entendemos que algo debe haber cando non se nos contesta, non o sabemos, queremos comprobalo, por eso pedimos ese exercicio de transparencia por parte da alcaldía compartindo esa información, o que sí coñecemos, porque incluso o secretario comparte con nós, levamos en dacións de conta hoxe no pleno os decretos de alcaldía que se asinan e aí figuran esa relación de facturas que se están firmando a través de decretos de alcaldía. Quero dicir que é algo que se sabe que non se está a facer ben. Quero dicir, eu creo que dende a alcaldía saben que non se está facendo as cousas como se deberían de facer. Vostede fala que non se pode sinalar, que está feo de algún xeito sinalar a esas empresas que cobran por un traballo que realizan. Se os cartos son cartos públicos, carai, o traballo que realizan debería de ser público, deberían de dar conta del e non debería de haber ningún tipo de problema por dar conta de unha factura nin o traballo que realiza unha empresa cando se está a xestionar cartos públicos ou así, o penso eu. Si son facturas referidas ao que se está a decir aquí de promoción turística, de publicidade, xa é bastante raro que dentro da propia Concellería de Turismo tampouco coñezan eses traballos que se realizaron baixo eses conceptos.
Non vou a profundizar máis, creo que está bastante claro o tema. Nos o que queremos mirar esas facturas e saber por que están facturando de maneira continuada, porque se sigue facendo ao longo do tempo, cales son eses traballos que figuran debaixo deses epígrafes de promoción turística, de publicidade ou promoción do tecido local ou como proceda. E por ese exercicio de transparencia vamos a votar a favor da moción do Partido Popular, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Bueno, eu penso que aquí aos plenos traen as mocións, cada un trae a moción que lle dá gana, que aquí hai libertade de expresión. Entón, hai xente que a veces cuestiona de que se fagan mocións tipo, de que se traen mocións, bueno, que aquí ao mellor non son as adecuadas, que son de cousa do Concello, que cousa de outros estamentos. Pero despois hai mocións que parece que a única sentido que teñen é o desgaste personal dunha persoa, non? Quer dicir que eu non digo que non haxa que dar explicacións ou que non, pero o ataque continuo na prensa, por exemplo, que se faga un eco das redes sociais a nivel así tan formal, hasta o punto de traer unha moción ao pleno en este sentido, que bueno, que está moi ben de que se presenten as facturas, pero bueno, supoño que non será tan difícil de conseguir ver esas facturas. Nos vamos a absternos porque nos parece que esta moción, máis que nada, ten unha función de desgaste personal, como un acoso e derribo, que non é que consideremos que teñamos que defender a nadie, vamos, que todo o mundo ten as súas maneiras de gobernar, parecenos que sí se podía gobernar de outra maneira, pero non vamos a votar a favor desta moción. Turno de palabra ao PSOE. Mariano. Sí, bueno, justamente o fondo da cuestión, non esta atrapallada, esta política boba, este politiqueo das cuestións formais que ocultan o problema verdadeiramente de fondo. Isto está agotado. A alcaldesa pode dar todos os argumentos e acreditar a documentación que sea necesario, que sí que hai que poñela en riba da mesa, porque non, que problema hai? Pero, vamos, eu creo que despois de, por exemplo, da Escola da Chupana, decir que hai 6 orzamentos que pasa por unha mesa de contratación, etc., etc., es que tampouco lles vai a valer. Ademais, o señor Sotelo, bueno, xa que defenda que trae esta moción o señor Sotelo todo un modelo de transparencia e de xestión no plano económico, me parece xa unha broma. Hai unha colaboración mediática interesada, porque evidentemente nin os gastos que se xenera merece isto, se minte descaradamente que hai unha ausencia de procedimento, se había, como decía o señor Miñán, que hai un mogollón de facturas sin trámite procedimental, pero que carallada. Podía descitar outras facturas, que ao mellor hasta eu podía coincidir, que ao mellor sí que efectivamente son dignas de mellor estudio e de mellora na súa xestión. Pero ao mellor é porque son empresas moi cercanas a un partido moi corrupto, deso non se fala nada. Se pon un pouco de mira, a ver se daqui sacamos algo, porque se hai unha prensa determinado tipo de información. Se vos dá todo tipo de datos e se vai a seguir dando, está todo dentro do marco legal, vos dá igual, bola pela. Non será que no fondo, porque claro, se montou un follón co da duna de tal, agora o problema xa non é se a duna se está regenerando, non, vos importa un comino. Actuouse por urxencia, de acordo da manda xunta. Xa fai unha pericial o señor Sotelo, non trae aquí unha pericial acreditada dunha empresa que digo, eso foi un timo, que ao mellor nos timaron, podera ter razón, supuñamos, pero non nos a él. Eu pensei que era médico, pero ahora é enxeñero, arquitecto e hasta xurista a hora de valorar estes temas. Pero bueno, eu creo que podía dar moitísimos máis argumentos, porque, claro, os medios non se coñecen se o Partido Popular anuncia en determinados medios, resulta que é todo normal. Se non, de outro caso, non os coñecemos. Bueno, isto está claro que, evidentemente, isto non é produto da casualidade. Hai unha campaña que, ademais, está perfectamente amplificada por un medio de prensa, e creo que isto non é tal. O mellor, señor Sotelo, é para que non se fale desta sentencia, que por culpa vosa estamos amenazados con que nos cobren 2 millóns de euros máis intereses, vale? O mellor é para que non se fale da financiación coa Caixa do PP, da vosa sede en Génova, vale?
sodes un partido, estáis pringados por todos lados, e ahora vienes con unas facturitas que, además, a pesar de que se acredita que cheira un procedimento legal, é que vos da igual o teme embarrar o campo como os malos equipos porque estás desesperado por recuperar a alcaldía. Pero eso tens que conseguilo en maio de 2023, felicitaremos se o consigues, pero non con estes medios absolutamente mafiosos e, desde logo, desvergonzados. Nada máis. Turno de palabra para o PP. Vamos a ver, recuperar a alcaldía no 2023. Mire, primeiro, da miña vida farei eu o que considero oportuno, non a vai facer vostede. Pero mire, señor María Navalo, vostede neste momento con quen goberna? Con 2 concelleiros, 2, 3, bueno, e un ven para votar. Ben, en definitiva, se vostede de 21 concelleiros considera que iso é un gran goberno, pois a partir de mañán vamos a chamar en vez de goberniño gran goberno. E que fale vostede que pertenece ao partido a formacións tan limpias, eu non sei se chegou aquí os cartos de Irán ou de Venezuela, non o sei, nin tampouco me importa. O Partido Popular de Cangas, dende logo que non. O Partido Popular de Cangas, dende logo que non. Seguro que sabe vostede bastante máis deso, bastante máis de comidas, cenas e todo eso, seguro, seguro. Mire, vostede foi concelleiro de urbanismo 4 anos gobernando o Bloque. Que fixo para evitar esa desfeita? Que fixo agora, que leva 6 anos agora gobernando? Nada, nada. Igual que co tema da auga. Nada, nada. Pero agora non protesta nadie. Non protesta nadie porque os que protestaban están sentados aí. Claro, eso é o que hai. Mire, hombre, o do BNG, iso sí que é de coña, que fale de mocións tipo. Vostedes que non saben traer unha moción, traen os a de Berín, pero o resto é o que lle mandan de Santiago. E que a vostedes, se lle parece, sí, sempre, cada un dos plenos. Cada un dos plenos. Claro que teño razón, e vostede non me vai a enseñar a defender Cangas, Mire, lle vou a dicir, bueno, parece que está moi preocupada polo desgaste da señora alcaldesa, de outras... A ver, vostede está preocupada de non darnos a razón, porque saben que a temos. Vostedes minten e gastaron nos amigos. Esa se demostrará. Donde temos nosas facturas? Nós o que estamos a pedir aquí é se tanta transparencia deste minigobernillo bolivariano que temos aquí, que sufrimos os cangueses, minigobernillo bolivariano, enseñen as facturas, enseñen os orzamentos, deixen ver. O que vostedes eso non o queren. Non o queren e van presumindo de xestión. Mire, eu non sei a canto sale cada estaca, pero eu aseguro que sale a máis de 100 euros. Unhas estacas de pau. O sea, que non estaban forradas de ouro. O metro de corda, según ese proxecto, sale a máis de 30 ou 40 euros o metro de corda. Con 30 ou 40 euros, pregúntelle aos mariñeiros cantos aparellos fan. Mire, non, eu non son nin xurista, nin tampouco inxeñeiro. Vostede é catedrático de la nada. Vostede o que ten é o síndrome de Diógenes, porque todo o que cae nas súas mans, acaba no queixón. E a todos iguana, e non fai nada. É vostede o cáncer de Cangas. E é o ventríloco que maneja a esta marioneta, que se senta aquí. Non remato cando queira. Mire, faguen, eu non falto respeto a nadie. Eu non lle falto respeto a nadie. Vostede, bueno, non veña de vítima, mire, non veña de vítima, responsabilícese públicamente do que fixo, responsabilice públicamente e políticamente, dende logo, vai a ter que comparecer diante da lei por este fraude, que pode ser de máis ou menos cantidad, pero vostede está mentindo. Está mentindo. É o único que sabe facer fotos e mentiras. Sí. A ver, señor Sotelo, para defender a súa posición non fai falta faltarlle o respeto absolutamente a ninguén en esta sala. Me chamou Mario Notiña. Vai ser que non, xa, vai ser que non. Ben, aquí non faltei o respeto a ninguén desde o primer día que pisei esta sala, nin como concelleira, nin como alcaldesa. Ben, e vostede non vai conseguir
Que eu falta a ninguén, o que non vou permitir é que ninguén me falte. Ben? E para aclararei cousiñas na prensa que ao mellor son de delito de verdade. Vale? Ben, vou aclarar unha cosa. O mellor, o problema é que a mellor 4 concelleiros poden levar a cabo un concello 27.000 habitantes, cousa que non foron capaces outros 100, 7, 8, 9 ou 10. Ben? Entón, ao mellor ese é o problema. Ao mellor ese é o problema ou o medo. Non sei que lle vamos a chamar. Tamén lle digo, este goberniño que ve aquí sentado é o que conseguiu a subvención máis grande da historia deste concello. Vale? Entonces, faltarnos o respeto por ahora con calma. Vale? Por ahora con moita calma. Ben? Vamos a proceder á votación. Ben, as verdades non se tapan nin con insultos nin con voces altas, sinceramente. Ben? Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción? Xa liei a orden. Non, vai primeiro os en contra. Votos en contra da moción? Abstencións? Votos a favor? Si, aprobado por 10. 8 aprol. 8, 9, 10. E 10 abstencións. Ben. Bueno, traemos hoxe, ademais... non, temos ainda unha máis da orden do día. O punto 8 do día é o expediente 6.507, toma de coñecemento sobre a renuncia da concelleira do Grupo Municipal do BNG. Non está ela presente, e lle damos a palabra. Dice no comenzo do pleno, da sesión plenaria, por motivos laborais, estritamente laborais, a nosa compañeira Iria Villar tivo que renunciar ao seu posto de concelleira, está trasladada a outro concello lonsano daqui, e desexarlle a maiores das sortes e agradecer de parte do BNG a seu labor durante estes 2 anos, que será moi insustituible. Nada máis. Por nosa parte, grazas a Iria. Dar as grazas á compañeira que se vai pola labor feita, e quero comentar que traemos 2 puntos de urxencia para esta sesión plenaria. Ben, unha é presentada unha moción que xa din a coñecer na mesa de portavoces, que é da SOS da Sanidade Pública. É unha moción que presenta este colectivo. Primeiro, o que temos que facer é votar a urxencia desa moción ou non. É un pouco o punto de acordo que nos fai traer esta urxencia, que é o apoio a manifestación do próximo domingo, día 14 de novembro, en Santiago de Compostela. Por ese motivo se trae de urxencia. Entón, primeiro nos toca a votación de urxencia, o sentido. Entón, alguén quere comentar algo? De mal gusto que se entrega aquí un escrito o cal descoñecemos si ese colectivo, porque en primeiro lugar ningún colectivo pode presentar unha moción, a non ser que vostede, pode presentala porque seguramente son da mesma corda, dá igual, dá igual, que máis dá que a presente a voz da sanidade que vostede. Pero unha moción dun colectivo, primeiro, non se pode presentar. E se quer ter o apoio dos grupos, o mínimos que tiñan que haber feito antes do pleno, entregarnos un escrito, cousa que non se fixo. E se quere vostede ir á manifestación, vaya, pero non implica os demais concelleiros. Así de claro. Se comentou na xunta de portavoces esta moción, se lles avisou a todos os grupos. Non se comentou esta moción? Non, de verdade. Non la falamos? Non? Igualmente non tampouco, non nos entrou estes días, ni sequera foi por urxencia a comisión informativa, porque é certo que non a tiñamos. O colectivo non la fai chegar, se vai votar a urxencia, e se non queren votar a urxencia, votamos en contra, non hai ningún tipo de problema. Non, vos leeríamos, se queredes, vos leo o corpo da moción, non hai problema, por si toman a decisión. Pois a votación da urxencia, entón. Está asumida e subida, sí, pola alcaldía, está asumido pola alcaldía. Ben, entón, o primeiro que temos que facer é votar a urxencia. Se queren que lle dé algún dato máis antes de votar a urxencia, ya comento, é dicir, non nos chega por correo electrónico,
pensábamos que chegara a máis colectivos e non chegara xa ni sequera para a comisión informativa, xa acaba de chegar. Ben, entón, pola manifestación do día 14, por iso se trae de urxencia, simplemente un apoio a esa manifestación. Nun principio vamos a votar a urxencia e vostedes deciden si despois tratamos a moción ou non a tratamos. Ben? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Recházase a urxencia, vale? Porque é preciso a maioría absoluta para poder meter o asunto por urxencia. Pois entón non se trata a moción. Pero fai... Que simplemente dalle pa diante, montastes un jaleo de la hostia aquí ahora, que abrastes vos todos, corredes pa diante coas mocións, non deixades nin falar, nin mirades pa nós, nin pa ninguén, simplemente queremos trasladar que a nós ninguén nos informou da moción, ni se mandou por correo, nin sabíamos que viña, sabemos que ven outra, que sí se deu con traslado con bastante anterioridade e que sí se pode tratar no pleno, cal queríamos intervir, pero esta ao respeto me parece increíble que non ni se pasara, se lle dera para dentro ahora unha votación que, sin pena nin gloria, agora queda rexeitada porque non hai maioría absoluta, non se vota, simplemente é por deixadez, non é por outro motivo, non é responsabilidade nosa nin de ninguén que o acaba de acontecer. Me parece increíble que se queda traer unha moción que nin se leu, nin se justificou, nin se nos deu traslado, nin sabemos o que estábamos votando. Por iso nos abstemos ao respecto desta moción, nada máis. Según se nos traslada por parte do colectivo, se chega a traslado a todos os partidos e a todos os concellos. Eu sinto esa parte, non me sentín parte do traslado, sí que é certo que non se asumiu e eu a trouxe para que se cumpliran os plazos, e máis que justamente non existía plazo para meter na comisión informativa porque xa fora cando chegou. Iso é o que lles podemos trasladar. Ben? Procedemos logo á segunda moción. O mesmo, é unha moción que se trae por urxencia, é o convenio de colaboración para o desenvolvemento do conxunto de transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano de Vigo. A urxencia ben precedida justamente pola data na cual se ten que asinar o convenio, que é anterior ao próximo pleno. Por certo, convenio que dou moitos problemas para enviar, entón non temos coñecemento porque ninguén contestou, o sea, si teño coñecemento por Rafa, que hoxe me confirmaba que eles non a daban recibido, pero non tiñamos coñecemento se a dera de recibido na primeira, na segunda, porque o documento parece que lle pesaba a algúns ordenadores, pero ninguén nos dixo que había ningún problema e a non nos daba erro. Si, palabra a Tomás. Unha cuestión de... Non sei que recibimos xa fai... De feito, incluso antes da comisión informativa, queríamos preguntar que se explicara os plazos, a necesidade da urxencia agora, se pode esperar ao próximo pleno, que acontece no caso de que non se vote hoxe no pleno, e tamén, quer dicir, que pudo haberse presentado tamén na comisión informativa do lunes, non se presentou, e, sobre todo, a importancia de que teña que ser aprobada hoxe en pleno e se pode esperar o seguinte, porque pode que se dé o caso do que acaba de pasar na moción anterior, de que non entre a votación por vir por urxencia. Entonces, creo que é importante, por lo menos para o noso grupo, e porque queremos que a moción é suficientemente importante como para aclarar ese tema de que acontecería se non se votara hoxe, se hai plazos, ou se estamos en tempo de que se poida traer o próximo pleno, se non se votara hoxe. Contestar aí a Tomás. Os prazos veñen xa arreglados, hai un cronograma da Xunta desde a Consellería de Infraestructuras e íbamos ademais da man de Moaña no sentido de ver se podíamos de alguna forma intervir máis alado que o propio texto, pero non, digamos que iso está xa configurado desa maneira, non hai posibilidade de facer ningún tipo de modificación
E xa digo, hai un cronograma que nos leva que neste final de mes teñamos isto pechado. E o problema é iso, claro, que nos guste máis, nos guste menos, pero si queremos que continúen o que é a axuda que hai para promover o transporte metropolitano, concretado fundamentalmente aquí no que é o transporte marítimo, pero tamén nas demais áreas, pois efectivamente é pola razón de que isto urxe. Se tuviéramos capacidade incluso de intervención sobre o texto do convenio, evidentemente seríamos os primeiros en aceptar un pouco de retrasar isto, pero como ben xa dado, por así decirlo, tanto en tempo como en forma, por iso é preferible xa aprobalo neste mesmo pleno, nada máis. Bueno, pretendía recalcar que o prazo é o 15, é o último día para presentalo. Sí. Sí, bueno, pues, boas tardes. O que este convenio é que se trae por urgencia, creo que foi entregado a tempo para poder ser estudiado, e non como ven a este pleno, en tempo de desconto, a presa, a correndo. Eu creo que a mediados deste mes tuvemos unha xunta de portavoces. Creo que tamén este luns hubo unha comisión e non se dixo absolutamente nada desto. Por iso nos extraña de que as formas de como se van traendo este convenio. Simplemente que foi falado co secretario e aconsellou, aquí todos podemos acertar ou equivocarnos, pero preferiblemente de urxencia ao pleno. Como xa digo, como non hai posibilidade formal, se a Xunta nos der o marxen de poder intervir sobre o convenio, pero que non hai capacidade material nin legal. Por iso, o asumimos ou non asumimos. Todo o que se poda mediar nesse sentido, de todas maneras, o vamos a aceptar, claro. Bueno, eu creo que presentados as aclaracións, vamos proceder á votación de urxencia. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 11 votos a favor, ¿no? Eso é maioría absoluta. Procedemos logo á presentación do tema do convenio, da moción. Todo o mundo ten o texto e un pouco o que é o continuismo respecto do que é o convenio anterior, no fundamental, nada máis. Turno de palabra para avante. Sí, moi breve, un pouco, María, nos explicabas antes, dentro do noso grupo municipal, queríamos recalcar que, bueno, que a estrutura do convenio e da mesa que se conforma co poder que ten a Xunta nela, co 50% dos votos e demais, limita moito a capacidade que teñen os concellos de actuar dentro da propia regulación que se pon na tarxeta metropolitana. Creemos que o Concello de Cangas é un concello no que é necesaria que moita xente, moitas veciñas e moitos veciños a empregamos diariamente con moita usidade a tarxeta, pero tamén creemos que o Concello está sufrindo está sendo sufridora dun gasto que non lle correspondería a ela, e a realidade é que novamente o Concello de Vigo se mantén fora deste transporte metropolitano. Sabemos a disputa entre o alcalde de Vigo e o presidente da Xunta que fai que non se teña chegado a un acordo, que o Concello de Cangas asuma co custe de moitos dos viaxes da xente que está empadroada en Vigo e que ten a tarxeta como se fora veciña de Cangas, e iso repercute no noso concello. Nos pagamos como concello o doble que o segundo concello dentro da área metropolitana, do transporte metropolitano, casi 100.000 euros de base, e creo que chegamos a anos de 120, 130.000 euros. É un gasto que é importante para o concello, creemos que é necesario, e aí debemos estar, esa parte que sería necesaria que se seguira traballando para que o Concello de Vigo entrara, non para que nós como veciños usemos o transporte de Vigo ou coas axudas que ten o Concello para os seus veciños, que iso é unha cuestión de cada concello, pero que sí que debería de estar dentro do transporte metropolitano, sobre todo no barco. Do mesmo xeito que non compartimos tampouco que se manteña a tarifación de 2 saltos no transporte de barco entre Cangas e Vigo cando non é un transporte por carretera e cando non se pasa, neste caso, pola parte de Moaña, do Maio, etc. Creemos que é algo que está aí dende sempre, que é algo que se debería de seguir traballando e que o Concello de Cangas debería de exixir ao futuro, e tamén
queremos facer unha crítica á parte na que no documento se deixa a porta aberta a unha posible subida de precios, unha regularización co IPC. Isto, obviamente, no convenio que se presenta e na tarifa actual non hai un aumento de prezo inmediato, pero estamos case seguros de que a medio e curto prazo é moi posible de que haya unha regularización e os billetes, aínda que estén bonificados, aumenten de prezo. De todas formas, creemos que é algo necesario, algo positivo, debido a que, bueno, para a veciñanza de Cangas o barco principalmente coa conexión con Vigo é fundamental, igual que o transporte, pois os centros hospitalarios de referencia nosos, que por desgraza están na área de Vigo e temos que moverlos a eles. E simplemente queremos puntualizar eso e na medida na que sea posible nas próximas xuntanzas que haya para darlle seguimento ao convenio, pois que dentro do Concello, ainda que temos pouca capacidade polo veto que ten a Xunta con 50% do voto, pero bueno, que insistamos e que fagamos forza aí, que seguro que tamén hai máis concellos que o poden apoiar. Nada máis. Turno de palabra para o Benega. Sí, bueno, reiterar que ainda que imos a apoiar apoiar esta asignatura para que os veciños e veciñas de Cangas non se queden sin esa subvención a ese billete, sí que temos que decir que estamos totalmente en contra de tal e como se están levando as cousas con este convenio de transporte metropolitano. Non por parte do Concello, sino por parte da Xunta de Galiza. Non se resolveu absolutamente nada, siguen manténdonos dos dous altos, siguen sin entrar no convenio a cidade de Vigo, que para os veciños e veciñas de Cangas é importantísimo, moi importante. Nós non podemos estar dependendo sempre de ter outra tarxeta que xa costou, ademais, que non la facilitara o Concello de Vigo de outra tarxeta para poder circular polo transporte urbano, que ten eles, evidentemente, todo o dereito do mundo a reclamalo, pero é que o transporte metropolitano e a utilización do servizo tanto de barco, de buses, que, por certo, os buses non están indo á estación de autobuses, nin se plantexan siquera que vayan á nova estación de autobuses de Guisar. Eso é tamén moi serio e un tema a tratar, que está ahora mesmo a nosa compañeira Lourdes precisamente traballando neste tema, porque é un tema moi, moi, moi serio. Non hai esas posibilidades. Somos moi críticos con este tema, fómolo no seu día. Cangas non ten que pagar esa cantidade inmensa, pagamos máis que ninguén, moitísimo máis que ninguén, en función das viaxes, e non é de recibo, non só que nos metan eses dous saltos no barco, o sea, que paramos aí no medio da ría, según a Xunta de Galiza, nin é de recibo que outros concellos non entren e se nos carguen a nós con usuarios e usuarias que non son empadronados en Cangas. Nós somos colaborativos con todo o mundo e todo o mundo está aberto a ter esta tarxeta metropolitana, que para iso conformamos a área. Pero hai un problema. A área metropolitana non existe, non está funcionando. E non está funcionando polo capricho duns e doutros, da grande cidade e da Xunta de Galiza. Iso ten que resolverse canto antes, porque os perxudicados somos os veciños e veciñas de Cangas e do Morrazo, nada máis. Turno de palabra do PSOE. Nós vamos a votar a favor do tema, nada máis. María. Sí, vamos a ver, creo que as intervencións están sendo interesantes e o que decía Tomás me parece que é moi recomendable que fagamos a unha unión, unha forza con outros concellos entre nos mesmos, porque evidentemente subsisten eses problemas. Ahora mesmo temos, por exemplo, recollida queixas xa trasladadas á Consellería de Infraestructuras das traballadores da sanidade que están tendo problemas para chegar con normalidade, por exemplo, Álvaro Cunqueiro, non? Entón, efectivamente, sí que nos queda aí unha batalla dura, igual que na propia xestión e das características da tarxeta que tamén se comentou aquí. Por lo tanto, eu creo que sí, que agora estemos nesta situación de ter que aceptar por as razóns que se decían este convenio, non quere dicir que efectivamente todo isto non o podamos coordinar e dar unha batalla frontal para melloralo de unha forma máis decisiva, nada máis. Turno de palabra para o PP. O convenio do transporte metropolitano supón para máis de 10.000 usuarios, que é o triple de calquer concello que pertence a esa suposta área metropolitana, un aforro importante do que o billete tanto de barco como de
como de autobús. E a maiores as ventaxas que teñen noutras áreas metropolitanas de todo Galicia, chamalle Coruña, Santiago, Ferrol, etc. Polo que, por coherencia, consideramos que é fundamental e necesario a firma deste convenio. Nada máis. Como quedou coa exposición de motivos, eu creo que é suficientemente claro. Procedemos á votación. Queres comentar algo máis para pechar? No. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pasamos á actividade de control. O punto 9, dación de conta de resolucións da alcaldía dictadas dende o 20 de setembro ao 24 de outubro. Punto 10, dación de conta de informe de reparo de intervención segundo a base de execución número 38 do orzamento. E o número 11, dación de conta do decreto sobre tenencias da alcaldía. Procedemos agora ao punto C, que é rogos e preguntas. Fai cousa de 2 ou 3 plenos presentei unha moción que era de acondicionamento da plaza de Síngulis, que foi aprobada por unanimidade. Nun dos puntos, creo que era o segundo, facía a solicitud de un informe do secretario donde tamén estuvera o informe do arquitecto, non da arquitecta. Naquel momento o arquitecto estaba de vacacións, creo que leva xa 2 ou 3 meses tamén xa traballando. Rogo que se me faga a min e o resto dos grupos o que se informe. E despois teño unha pregunta, crensendo se existen contactos e reunións entre o Asuntamento de Cangas e os propietarios da actual Unidade 5. Nada máis. Nada, un rogo, como comentei no principio do pleno, que por motivos laborais das nosas 3 representantes, agora mesmo polas mañás non é imposible asistir ás xuntanzas do Concello dentro da posibilidade que se nos poida convocar de tarde, o agradeceríamos. E logo, unha pregunta e rogo tamén a vez. Visto a noticia hoxe na prensa da sentencia sobre o convenio urbanístico de Promalar e demais, e que tamén salió antes un pouco no pleno, simplemente rogar e preguntar se vamos ter algunha xuntanza, estaría ben por parte do equipo do goberno trasladar como está a sentenza e cos abogados tamén para ver se existe os pasos a dar, máis que nada, para se temos que traer a pleno algunha actuación, tela tamén de manco explicada polos abogados antes e non toparnos aquí co informe, que estas cousas legais son a veces un pouco tediosas de entender e mellor se nos explica. Nada máis. Pareceme ben a proposta. Como hai un plazo ata o 10 de decembro para tomar algún tipo de acción legal, pois antes desa data ter unha reunión cos grupos municipais para explicar esta problemática. Quería preguntar cando van a comezar as obras das beirarrúas do Viso Igresario? O que se nos traslada por parte da Deputación constan en xaneiro. E ainda así, xaneiro. Esta semana ainda se puxo en contacto con nos a empresa adxudicataria, que é Marconsa, e, quedaron de ter unha reunión no Concello, pero ainda non marcaron día e hora, porque máis hai que falar, ten que ser con saneamento, con mobilidade, pediron reunión con varios grupos municipais da áreas do Concello, e aínda non se marcou data, pero sí que o que nos falaron foi de comezar en xaneiro, porque en decembro teñen moitos días de convenio pola construción e están todo mes pechados. Eso é o que se nos comenta para demoralo hasta xaneiro. Está un estrado da cá, parece que non. Ben, vamos a ver, unha pregunta primeiro, un rogo, máis que unha pregunta, perdón, e era que me interesaría que os técnicos municipais pasasen por eso, como decía na obra do tramo Berín-Romarigo, porque hai defectos moi serios e moi graves que están creando graves problemas. Se queren, incluso os podería acompañar sin ningún problema, porque coñezo algún sitio concreto, pero os veciños están aí e saben cales son os seus problemas. Eso por un lado.
E, por outro lado, nós que formamos parte, o BNG forma parte, evidentemente, da plataforma Só Sanidade Pública, xa que non se poido tratar a moción que presentaba a Só Sanidade Pública, sí que queremos un rogo, e é que trasladar en nome de toda a corporación, ou polo menos en nome do BNG, vamos a facer, que se traslade públicamente o apoio á manifestación do día 14 de novembro en defensa da sanidade pública e atención primaria que vai haber, e solicitaría a colaboración do Concello para facilitar o desplazamento e participación da veciñanza de Cangas a esa manifestación. Entendo que é de recibo que se atendan a esas solicitudes, a que non se poido tratar a moción, porque o tema do que se fala é un tema moi serio, é a defensa da sanidade pública e a atención primaria. Nada máis. No pasado pleno aprobamos por unanimidade unha moción donde se instaba a, de forma definitiva, pois que non ocasional, como está ocurrindo, pois se implantara a brigada noturno ou turno a quenda de noite na policía local. Queremos saber se se fixo algo, se se ten prevista algunha actuación para este fin de semana, que aínda que dá mal tempo, pois é un fin de semana donde previsiblemente pudera haber algún incidente, aínda que eso pode haberlos o mellor en outros momentos onde haya menos afluencia, pero se prevé unha afluencia importante no entorno da Avenida de Marín, e se ten prevista algunha actuación para reforzar a policía. Da policía en turno e noite e, como lle comentei no principio do pleno, tamén o grupo de Avante e a todos aquí temos o interventor de baixa, estivo sustituído 3 días por cuestión de intervención. Si se pode facer, legalmente non se pode poñer o turno de noite, eso xo discutimos na moción da outra en este momento. Si actuacións puntuais en cuestión de horas extras, con reparos. Eu quería saber se imos convocar a mesa de comercio, quería saber eses bonos que ian a cargo do Plan Concellos, se os vamos gastar este ano, se non, a axuda da hostelería, que todo iso se ia tratar na mesa de comercio, como está, porque non se convocou. Saben que estes días recibiron unha comunicación do que a área, que se requiriu unha notificación de participación. Pero só un partido contestou o seu. Sí, no expediente creo que hai un solo, unha entrada por rexistro. Hai dúas? Pois o secretario que máis os técnicos, perdón, pero sí que é certo que non están todos e igualmente o que son as axudas do plan están a punto de entrar no comité. Se están valorando, se están no momento de requerimento de documentación e pendientes de entrar no comité, pero é un procedimento que xa empezou antes. Os bonos de comercio este ano non tiñamos orzamento para elo, non se podían levar a cabo por indicación da propia intervención, por non existencia de crédito. Que o Concello de Cangas é o único que non tiña orzamento en toda a área para os bonos de comercio, para a axuda do COVID, verdad? Iso é o que me está dicindo. Que nos orzamentos prorrogados non existe a partida de bonos, non. E non somos os únicos da área, non. Sí, unha pregunta. Fai, creo que un pleno 2 se preguntou aquí sobre o deporte escolar.
Queríamos saber un pouco que novedades hai, porque vostede había dito que o mellor ahora novembro pois se podría empezar con elo. E despois teño un rogo, creo que sabe algo vostede do tema, e do lavadeiro que hai ali no Castelo, creo que ten algunha idea do que lle vou a falar, e dun árbol que está ao lado do lavadeiro e que están tocando as polas no tellado. Un día como hoxe, mirando que fai unha noite terrible, pois esas polas están tocando no tellado, creo que se sabe algo, e entonces pois en calquer momento vai a tirar con todo. Entonces mellor ser precavidos e ou podalo ou eles dicen incluso de cortalo, porque aquilo aquel arbolarín non fai tampouco moito máis que deteriorar o que o tellado, nada máis. Damos por finalizada a sesión. Pregunta. Boas noites. Boas noites a todos e a todas. Lamento que aconteceu en esta sesión plenaria ante a moción que presenta a Sanidade Pública en este Concello. O comportamento de algúns partidos políticos, la verdade é que isto é moi lamentable, que o trato que se lle dá aos agentes sociais, aos colectivos sociais. Esta moción era da defensa da sanidade pública. Estamos falando da atención primaria. Estamos falando de cousas moi serias e, ao mellor, o partido que votou en contra de que non se levara adiante, incluso a insultar aos colectivos, seguramente non quere escoitar o que está pasando, non? O que tamén lamento é que outro partido tampouco estaba de acordo cando se sabía do que se iba a falar, non? Por as razóns de organización ou de falta de información non se levou a cabo a que esta moción fora aprobada dunha maneira unánime por vía de urxencia. Non teño este colectivo, non ten culpa de que haya ocurrido isto. Entonces, la verdade que lamento o que pasou en este Concello, o trato que se lle dá a súa sanidade pública, o trato que se lle dá sabendo que era para falar da sanidade pública, da situación da atención primaria, da manifestación do 14 de novembro. La verdade é moi desilusionante o que vivimos aquí, por lo menos polo noso colectivo que represento eu. Moitas grazas. Se me permite un momento, no sentido de que a plataforma, como non pode ser menos, como sempre vai a ter o apoio do Concello, iso vai a ser explícito, inda que o Partido Popular non lle guste, iso tamén está claro. Con respecto a outro tipo de intervencións para axudar a promover eso, desde logo se ten demostrado fehacientemente implicarse incluso en términos económicos. Pero bueno, máis que de palabra é cuestión de feitos, aí tes razóns.